Bos días, señoras, señores concelleiros. Iniciamos pleno ordinario, número 8, orden do día en poder das señoras, señores e a disposición das señoras, señores concelleiros. Se constata quórum, secretario, se abre sesión pública, se inicia a orden do día. En primeiro lugar, actas anteriores, algunha observación? Quedan aprobadas. Punto segundo, declaración institucional con motivo do 8 de abril, Día Internacional do Pobo Xitano. Van a ler o manifesto Marina Pereira dos Anxos e Andrea Seales Bastos. Si, por favor, se incorporan ao pleno. Moitas gracias. Séntense, por favor. Benvidas a este pleno. Unha satisfacción que estén vostedes aquí. Teñen a palabra para a lectura do manifesto. Pero teño que dar eu palabra, se está. Adiante. Se cumplen 600 años de la presencia del pueblo gitano en la península ibérica, hecho registrado a través de un documento que atestigua que el 12 de enero de 1425, Alfonso V, rey de Aragón, otorgó a Juan, conde de Egipto Menor, un salvoconducto que le autorizaba a viajar libremente en su peregrinación a Santiago de Compostela. Desde entonces, el pueblo gitano está presente en la península ibérica, aportando su rica expresión artística, su léxico, gastronomía, sus oficios. Es imposible imaginar la cultura española sin que el componente gitano forme parte de ella. La configuración de la nación y la identidad española a lo largo de los siglos se ha construido también inequívocamente con los elementos aportados por el pueblo gitano. A pesar de que han pasado 6 siglos y el pueblo gitano forma parte esencial del crisol cultural que conforma la sociedad española, el profundo desconocimiento del pueblo gitano, de su diversidad, su identidad, la historia y cultura que comparten, están en la base del rechazo y la discriminación antigitana. El conocimiento que se tiene del pueblo gitano sigue basado en generalizaciones, prejuicios o estereotipos negativos. Con la aprobación de la Constitución y la instauración democrática, el pueblo gitano ha ido alcanzando cuotas de igualdad y mejorando sus condiciones de vida. Sin embargo, son muchos todavía los restos pendientes. Los gitanos y gitanas son más pobres, tienen un nivel educativo muy inferior a la media que condiciona su futuro. Llevan el peso de una imagen social negativa y sufren más discriminación, especialmente las mujeres, y están sistemáticamente fuera de la esfera pública y los espacios de poder. Con ocasión de este 600 aniversario y de la celebración del 8 de abril, Día Internacional del Pueblo Gitano, nos sumamos al compromiso de los poderes públicos para avanzar en la igualdad y reconocimiento del pueblo gitano. Un reconocimiento que pasa por preservar y promover su patrimonio cultural, su historia, cultura y así como los símbolos de identidad. Para avanzar en igualdad es necesaria una respuesta decidida frente a la pobreza y la desigualdad estructural que impiden el progreso social del pueblo gitano. Hacen falta inversiones y políticas públicas más ambiciosas y sostenidas que les permitan acceder a un empleo digno, combatir el fracaso escolar y la segregación o erradicar el chabolismo. Es imprescindible también respuestas institucionales y jurídicas firmes ante los casos de discriminación y discursos de odio. Por último, invitamos al conjunto de la sociedad a conocer la historia y la cultura del pueblo gitano, los valores y tradiciones sobre los que se sustenta identidad. Os invito a celebrar juntos estos 600 años de historia compartida. Muchas gracias. Muchas gracias. Pasamos á parte resolutiva. Entendo que hai un acordo na Xunta de Portavoces que se traten conxuntamente o punto terceiro, o punto cuarto e o punto quinto, con intervencións de 10 minutos por cada un dos grupos e 5 minutos de resposta. Por tanto, se este é o caso, procedemos, por tanto, ao debate dos puntos terceiro, cuarto e quinto.
Ten a palabra durante 10 minutos o concelleiro de Facenda, Jaime Aneiros. Ben, bo día a todas e todos. Efectivamente, para dar conta neste caso tanto da execución do primeiro trimestre de 2025 como tamén dos pagos aos proveedores realizados neste mesmo trimestre de 2025. Hai que decir que desos 90 días teóricos, descontamos os festivos e as datas non laborables, nos quedamos con 57 días hábiles, 57 días laborais para focalizar e lanzar a actuación do Concello. Neses 57 días hábiles se realizaron 1.147 pagos con cargos capítulos 2 e 6 do orzamento consolidado do Concello de Vigo. O importe dos pagos realizados neste primeiro trimestre, nestos, por lo tanto, 57 días hábiles de 2025, superaron os 29.700.000 euros. Son 29.782.674 euros para ser máis exactos. Por tanto, solamente en dous dos capítulos do orzamento, que son o capítulo de gasto corrente, de contratos, de prestacións de servicios e de inversións, se abonaron perto de 30 millóns de euros, sobre un gasto comprometido no capítulo 2 de máis de 136 millóns de euros a 30 de marzo e tamén no capítulo 6 cun gasto comprometido de máis de 17 millóns de euros, a esa data con máis de 180 millóns de euros comprometidos e, polo tanto, en execución con cargo ao orzamento de 2025. Hai que recordar que as fases do orzamento requiren, en primeiro lugar, a aprobación do gasto, en segundo lugar, un compromiso de gasto que se realiza coa sinalización, coa formalización dos contratos e, unha vez que o servicio está prestado, se recoñece esa obrigación e, finalmente, se realiza o pago. Por tanto, o relevante no primeiro trimestre do ano é coñecer digamos, os compromisos alcanzados, as autorizacións de gastos e os compromisos alcanzados. E, por tanto, con perto de 200 millóns de euros nese primeiro trimestre de 2025, o orzamento de 2025 arranca notablemente a súa execución para estar nuns ratios de execución que superen o 85% finalizar o ano. Por tanto, a execución do orzamento debe analizarse sempre a final de ano e coñecer neste primeiro trimestre como va o avance, como va o lanzamento do orzamento para 2025. Isto hai que destacalo e explicalo ben porque non é habitual noutros concellos que isto sexa así. Concellos como de Pontevedra ven de aprobar o 25 de marzo o orzamento para o 2025. Nos o aprobamos xa en 2024 para que dende o día 2 de xaneiro de 2025 o orzamento poda xa executarse. Por tanto, contrasta tamén, isto é unha cuestión que é destacable, as noticias que saen en algún medio de prensa de que esa aprobación para o orzamento de 2025 se fai o día 25 de marzo, é tamén significativo que noutros concellos onde, por exemplo, goberna o Bloque Nacionalista Galego, como é o Concello de Pontevedra, a execución do ano 2024 non chegou ni sequera ao 62% da execución do orzamento. Por tanto, mentres que aquí estamos nunha execución que ronda o 90% en situación consolidada, noutros concellos onde goberna o Bloque Nacionalista Galego non chegan nin ao 62%. E contrasta tamén, por exemplo, coa propia execución orzamentaria da Xunta de Galicia, que, por certo, non se publica como é obriga na páxina web da Xunta de Galicia, senón que temos que acudir, os que sabemos acudir onde están estes datos, ao Ministerio de Facenda para ver cal é a execución da Xunta de Galicia a estas alturas. No capítulo 2, a Xunta de Galicia 13%, no capítulo de subvencións 11%, e no capítulo 6 un 3% de inversións da Xunta de Galicia, é dicir, apenas nada comprometido por parte da Xunta de Galicia para este ano 2025. Por lo tanto, o orzamento do Concello de Vigo avanza a boa velocidade, avanza a bo rumbo para finalizar este ano 2025 cunha execución que nos permita completar a transformación da cidade coas obras que están en marcha, que nos permita seguir prestando esa boa capacidade de servicios, esos bons servicios públicos que se prestan dentro do Concello de Vigo, e hai que destacar tamén pagando
os contratos que se cumpren nun prazo récord. Porque no mes de febreiro, que é o último que temos como dato comparable con outros concellos tanto de Galicia como do contexto do Estado, no mes de febreiro o tempo de pago das facturas que cumpren os contratos que se firman con este concello, no capítulo de contratos e servicios do capítulo 2 e nas inversións que se cumplen, está en 6,6 días. É dicir, nunha semana os proveedores que cumpren as obrigas pactadas e firmadas nun contrato co Concello de Vigo reciben o pagamento dos seus servicios. Esta situación contrasta sinaladamente con outras cidades de Galicia. Sinaladamente Ourense, onde mentres Vigo paga en 6 días, Ourense 79 días. Mentres Vigo paga en 6 días, Santiago en 38,9 días. O mesmo Coruña con 33 días e Pontevedra con 24 días. Por lo tanto, nun tempo dunha semana, cando os proveedores cumplen co pactado no contrato, reciben as súas retribucións de acordo co previsto no contrato. Esta situación tampouco é normal no contexto do Estado, onde cidades como Madrid ou Barcelona están en 14 días, Vigo en 6, ou outras cidades tamén da maior población, maiores recursos como son Valencia ou Sevilla, están en 25, 24 días sinadamente, ou Zaragoza tamén en 25 días. Tamén, por certo, hai que sinalar onde goberna o Partido Popular no contexto do Estado, Málaga 31 días, Badalona 136 días ou ata onte, ata fai pouco, Jaén con 327 días. Por lo tanto, aquí se amosa tamén a capacidade de goberno en función de quen goberna nuns lugares e noutros lugares. Como dicía, o orzamento neste primeiro trimestre se encontra en fase de execución, en fase de elaboración dos distintos proxectos tamén e tamén con proxectos sinadamente pagados. Quero destacar o compromiso que xa hai a 30 de marzo de 2025 de máis de 10 millóns de euros no capítulo cuarto de subvencións. Por tanto, en tema de axudas, en materia de axudas a familias, as persoas, as empresas, xa hai máis de 10 millóns de euros no primeiro trimestre do ano comprometidos, dos máis de 39 millóns de euros que temos no orzamento de subvencións por parte do Concello de Vigo. Por tanto, unha execución que camina a bo rumbo, que camina a boa velocidade. E tamén hai que facer referencia á elaboración xa do orzamento para 2026, porque xa remitimos o pasado mes de marzo ao Ministerio de Facenda as liñas xerais para o orzamento de 2026, cumprindo en tempo e forma nos prazos de remisión desa información ao Ministerio de Facenda. Nesas liñas xerais continuamos coa boa solvencia económica do Concello de Vigo, coa débeda cero no Concello de Vigo e tamén cun nivel de presión fiscal máis baixo que os restantes concellos da provincia, tamén do contexto das cidades de similar poboación e tamén das cidades con capacidade, con cualidade de capital de provincia ou de comunidade autónoma. Nesa previsión de execución que lanzamos ao Ministerio, contamos cunha execución do gasto perto do 90% por máis de 310 millóns de euros, pero tamén hai que sinalar que esta estabilidade coa que contemplamos pechar o ano 2025 tamén ten que compatibilizarse coa previsión da regla de gasto. Regla de gasto que, como xa dixemos neste pleno en diversas ocasións, por mor do voto en contra no Congreso dos diputados do Partido Popular, sinaladamente, temos que reducir 18 millóns respecto do que nos gustaría executar, do que nos gustaría gastar, e, por tanto, unha regla de gasto que se sitúa ao final deste ano 2025 no entorno dos 277 millóns de euros, que é a previsión coa que temos que manexarnos de acordo coas reglas de gasto e de estabilidade fiscal que derivan da aplicación das normas europeas. E, pronto, cerrando e pechando un orzamento en equilibrio, pechando un orzamento tamén respetando as reglas de gasto e elaborando xa os orzamentos para o vindeiro ano 2026. Orzamentos que serán, de novo, unha nova palanca de gasto público para incentivar as actividades da cidade, para modernizar a cidade e para dinamizar a economía da nosa cidade. Por tanto, elaborando xa tamén os orzamentos do vindeiro ano neste xa mes de marzo e de abril de 2025. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Turno de grupos. Ten a palabra a portavoz do BNG.
sorprende que o Conselleiro de Facenda non se arroibe após este moi creativo exercicio de tortura dos datos contábeis para soster un relato que non é por indocumentación nin por falta de formación do profesor Aneiros. Non? É a primeira vez que vemos como un Conselleiro de Facenda pretende facer pasar por gasto executado o gasto autorizado. Non? Eu creo que vai pasar os anais do rigor, da capacidade, da solvencia técnica, se non fora porque en realidade o que se agocha detrás deste intento, algo desesperado, é simplemente manter o seu particular relato propagandístico, non? Que a realidade dos feitos non lles tumbe a súa permanente propaganda. Porque o certo é que o informe de execución dos orzamentos municipais para este primeiro trimestre de 2025 o que deixa claro, o que volve a evidenciar de maneira rotunda é que o goberno de Abel Caballero, que o seu goberno é o goberno municipal máis preguiceiro da historia da nosa cidade. Non? Falamos dos datos oficiais da propia tesourería e da propia intervención municipal que retratan de maneira incontestável a falla de xestión do goberno. Nos 3 primeiros meses deste ano só executaron o 12% do total, de máis de 355 millóns de euros. E no capítulo de investimentos o que vemos, nese capítulo no que vostedes inclúen unha e mil veces as mesmas promesas de humanizacións, entre outras actuacións, vemos como o que deron executado no primeiro trimestre deste 2025 foi apenas o 1,5%. Temos un goberno municipal que non goberna, que non xestiona, un goberno instalado na propaganda, no autobombo, con anuncios a moreas, con vistosas infografías que na súa maioría, na súa inmensa maioría, acaban en promesas incumpridas. Non? Mentres as viguesas e os vigueses cumpren e moito coas súas obrigas impositivas despois de que vostedes volveran a impoñer un sablazo fiscal decretando unha suba injusta e injustificada do 4% nas taxas e dos impostos municipais, rexeitando todas as emendas formuladas polo BNG para avanzarmos cara a unha fiscalidade municipal socialmente xusta e, por tanto, progresiva e equidistributiva. Non? Dende logo, vostedes non devolven a súa inacción de goberno, non devolve eses inmensos recursos que achega a cidadanía en forma de investimentos nin na mellora de servizos para a veciñanza. En resumo, as viguesas e os vigueses cada vez pagan máis a cambio de menos. Por citar apenas algúns dos moitos exemplos, pero por escoller unha pequena escolma moi gráfica do nivel de desleixo, de abandono que se padece no Concello de Vigo e, por tanto, o retrato do alcance da súa falla de xestión. Miren, dos 400.000 euros orzamentados para o plan de beirarrúas nos barrios e parroquias, nos 3 primeiros meses deste ano executaron 0 euros, mentres moitos ámbitos da cidade siguen a padecer un total abandono e mentres a súa resposta diante das reiteradas demandas do tecido veciñal é que non hai recursos, que hai que esperar, que hai que agardar porque non se pode atender a totalidade da cidade. 0 euros de 400.000 orzamentados para o plan de beirarrúas nos barrios e nas parroquias. Do case 1 millón de euros que vostedes dixeron que ian destinar para a promoción dun edificio de vivendas públicas en Esturáns, 0 euros, mentres son cada vez máis as viguesas e os vigueses que se ven obrigadas a marchar da cidade por non poder enfrontar os prezos desorbitados dos alugueiros. Dos apenas 205.000 euros dedicados ao Plan Municipal de Igualdade, unha contía que avergoña unha administración como o Concello de Vigo con máis de 350 millóns de euros de orzamento total, foron só capaces de gastar, de executar o 10% neste primeiro trimestre do 2025, demostrando que o seu goberno segue sen entender o reclamo do movimento feminista de máis recursos e menos discursos. E dos 300.000 euros para o mantemento e mellora de infraestructuras deportivas, 0 euros de execución no primeiro trimestre, mentras seguimos a ver pabillóns, pistas e instalacións deportivas que caen literalmente a cachos e continúan, nalgúns casos, sen iluminación. Unhas instalacións, por exemplo, algunhas delas, o campo da Etea, que o alcalde de Vigo non tivo a ben visitar outro día mentras volvía a sacar peito dunha proposta de convenio para o desenvolvemento daquel ámbito. Naquel campo, alcalde, onde non se pode adestrar na totalidade da superficie da pista porque a metade das torres de iluminación non funcionan dende hai varios anos. Non? Eso sí que é un récord olímpico, non? E debe ser tamén unha evidencia de potencia mundial do deporte municipal. Ademais, vemos con moita preocupación un elemento do que o señor Aneiros non quixo falar.
e que ven recollido neste informe de execución orzamentaria, que é en que consistiron algunhas das incorporacións de remanentes sobre o presuposto aprobado inicialmente. Unha incorporación de remanentes que, en opinión do Bloque Nacionalista Galego, volve deixar claras cales son as prioridades do seu goberno. Por un lado, duplican a partida dedicada a subvencións a aerolíneas privadas de peinador, até máis de 1.200.000 euros, e, por outra, ao tempo, recortan de maneira incomprensível en 45.000 euros a partida que está destinada ao Plan de Emprego Municipal. Esta decisión o que demostra é que Abel Caballero, que o seu goberno, quere gastar máis en subvencionar a Ryanair que en promover o emprego nunha cidade que continúa con máis de 20.000 persoas paradas e nas que este 2025 principiaba con 1.800 empregos industriais menos dos que había no ano 2024. Estes datos son, en opinión do BNG, especialmente graves se temos en conta que vostedes contan cunha amplísima maioría absoluta, tan absoluta como inútil para as viguesas e para os vigueses. Unha maioría absolutísima que co seu rodete antidemocrático impuxo uns orzamentos elaborados máis unha vez dende a xordeira autoritaria sen escoitar a ninguén nese permanente réxime de monólogo, como demostra o feito de que vostedes rexeitaran todas e cada unha das 152 enmendas parciais que formulamos o Bloque Nacionalista Galego o seu proxecto de orzamentos. 152 veces dixeron non a atender as necesidades reais das viguesas e dos vigueses. Non son capaces, e así o demostra este informe, de executar nin os seus propios presupostos. Pero tamén queremos lanzar unha mensaxe pedagóxica, de explicación, que ninguén se engane. A inexecución dos orzamentos non é aforro, é pura e dura desatención das necesidades reais das viguesas e dos vigueses, é manter o total abandono dos barrios e parroquias, é deixar en papel mollado os proxectos 1000 veces prometidos. Miren, nunca un goberno municipal na historia da cidade dispuxo de tantos recursos como vostedes dispoñen e nunca, tendo tanto, un goberno fixo tan pouco. Por iso a nosa exixencia é que abandonen a preguiza e gobernen. Menos alcalde tertuliano a pasear nos platós televisivos e máis xestión municipal. Menos promesas e máis execución. Menos anuncios e máis feitos verificáveis. E vemos, ademais, como esta tendencia se quere continuar ou se quere manter de cara aos vindeiros orzamentos. Pasou moi de pasada o señor Aneiros en relación ao marco orzamentario para o vindeiro 2026, para o período 2026-2028, Pero hai un dato nese expediente que, dende logo, entendemos que non quixera reparar nel, nin parar a súa intervención en poñer o foco, e un dato que ven recollido no informe emitido pola intervención a proposta da súa consellería, donde se di algo que as viguesas e os vigueses teñen dereito a coñecer, e é que a propia intervención municipal prevé que o seu goberno neste 2025 vai volver deixar sin executar como mínimo 4 de cada 10 euros dos orzamentados no capítulo 6 de investimentos. Significa que 4 de cada 10 euros destinados a investimentos na cidade van volver ficar en papel mollado, da mesma maneira que alrededor do 20% do capítulo de persoal vai continuar sin estar executado, a pesar da evidente falla de persoal en algúns servizos municipais que está colocando algúns deles ao borde do colapso. Con preto de 300 prazas de persoal municipal sin adxudicar, sin executar pola súa falla de xestión tamén no ámbito da política de persoal, vemos como ese é o retrato do seu goberno. Poucos gobernos municipais co volume do que vostedes dispoñen nas partidas do capítulo de investimentos poden asumir, se lles pode dicir que deixan sin executar máis de 4 de cada 10 euros cada ano de maneira sistemática e reiterada. E remato, dicía o señor Aneiros que hai que avaliar a execución cando remate o ano,
hai que ter valor, señora Aneiros, non? Eu simplemente voulle remitir a que revise a súa intervención no debate da liquidación do Orzamento Xeral deste Concello referido ao exercicio 2024, onde as viguesas e os vigueses volvimos a padecer un novo exercicio retórico do vuelva usted mañana, porque vostede sempre nos di que este trimestre non se executou, que se executará no seguinte, e agora nos dice que hai que valorar a final de ano, e o que lle dicimos é que vostedes nos últimos 4 anos deixaron sin executar máis de 500 millóns de euros do orzamento municipal. Obrigado. Turno ao Grupo Popular. Ten a palabra. Sí, grazas, presidente. Está ben, señora Aneiros, que empezase vostede a explicación do marco orzamentario do grado de execución deste primeiro trimestre da Tesorería con as excusas por diante, non? Poucos días para o pago, 57, escúdase vostede en que os gastos no orzamento fanse fronte a comparativa dun comprometido, para vostede o comprometido, para a Xunta ten que ser o recoñecido, a súa dobre vara de medir, e ademais escúdase en que ten que estar en base a unhas autorizacións administrativas previas que, como ben sabe, son automáticas. Pero, ben, dito isto, imos facer un repaso do que vostedes presentan nestes informes. É que no marco orzamentario, ademais de amosar un absoluto desleixo, porque non deixa de ser un copia-pega dos anteriores, arrastra eses erros desfasados e respecto á realidade actual. Ademais, evidencia que este goberno municipal, este alcalde, non cumpre nin sequera coa mínima actualización dos datos económicos da cidade. E como ben recoñece o informe no apartado dos gastos de persoal, que se dota orzamentariamente, como é debido, todas as prazas de relación dos postos de traballo, saben ben que non se serarán as obrigas en todos os casos debidas ás vacantes ligadas a ofertas de emprego público que non se executen neste ano. Lembro que no ano 24 o gasto de persoal que estaba previsto era de 83 millóns de euros, pretendíase neste caso alcanzalo e quedouse na orilla, non? Nesos 81 millóns de euros. En investimento estamos a ver, non? Imos en caída libre, proxectan vostedes 69 millóns para este ano, pero a metade no 26, no 27, no 28, e que ademais neste ano 25, máis da metade, 69 millóns, están adscritos a achegas externas, que sempre tratan de ocultar 1,4 millóns da Xunta, prácticamente 1 millón de esturáns, que ademais hai que poñerlo en riba da mesa, porque está pendente dun fío por esa desidia deste goberno local, e os 450.000 euros para as obras de iluminación. O Ministerio de Transporte, que volvemos reiteradamente a ter esos 6,1 millóns de euros para este ano para a Avenida de Madrid, eternamente paralizada. Convenio 2016, que caducou, convenio 2023, iban a iniciar as obras en decembro, estamos en abril, parece que falta só un trámite e que iniciarán as obras en 10 días. Non iban a iniciarse, como digo, en decembro do ano pasado. E como non tamén esos 19 millóns da Deputación de Pontevedra que ocultan sistemáticamente que son fundamentais para humanizacións e melloras urbanas como a Rampas, San Roque, Gloria Ospiño, Ruiseñor, Benavente, Torce, nomes que coñecemos sempre porque os veñen vostedes pasando dun exercicio para outro de maneira continua. En fiscalidade, que dicir, persisten vostedes na súa práctica habitual, máis impostos en alivio, siguen a subir, afírmanse en rubor que non aumentan o esforzo fiscal real, como reflito o informe, pero que isto é insultante, de verdade, para a cidadanía, máis cando o propio señor Aneiros fai un mes defendía que esta subida era necesaria para manter as mesmas inversións tras o incremento medio da inflación dun 15%. E, ademais, neste caso, cando dispoñemos de remanentes, o que deberían facer é o contrario, deberían aliviar a carga fiscal, e sobre todo a esas pequenas empresas autónomos, en vez de estrangular a súa competitividade. Realmente o que amosa isto é que vostedes non se preocupan polo tecido económico local e novamente estarán a incumprir pola falta de apoio, como digo, aos autónomos emprendedores. E o gasto corrente, que ocupa o 45% deste orzamento no ano 25, e boa parte dedicado a reparacións e mantementos dunhas infraestructuras que xa nacen defectuosas por unha pésima planificación, gasto corrente improdutivo e desmesurado.
Un marco que contempla partidas que desplegan políticas sociais, pero que sí seguen sendo insuficientes. A realidade é que a Xunta, que tamén é un dato que vostedes soen transversar, que financia o 50% dos servicios sociais, mentras que o Goberno central segue sen cumprir. Xa yo dicía novamente, yo recordaba novamente a Conselleira de Política Social o pasado 25 de abril o alcalde. O que teñen que facer é incrementar esta partida, non a bombo e platino, sacar esos 49 millóns para 3 anos, cando esa debería ser a partida anual, non a para os 3 anos. Seguimos en esos 100 euros medio por habitante que debemos de adicar á política social. E tampouco é nada alentador os datos que se desprenden da execución do orzamento 25 neste primeiro trimestre. 355 millóns, 49 executados, un 12%. Deberíamos de estar no dobre, non? Prácticamente no 25%. En investimentos, o mesmo, 67 millóns previstos, 17 comprometidos, como di o señor Aneiro, pero só 1,5 en obrigas. Estamos a falar un 1,5%. Un dato realmente demoledor. E reclaman a Xunta o desenrolo de vivenda de continuo e vostedes teñen 6,3 millóns parados en subvención de rehabilitación de vivenda dirixidas a familias e institucións sen ánimo de lucro. Sí, señora Caride, o estará comprometido, pero aquí non están obrigas recoñecidas netas, 6,3 millóns. E o mesmo Vigo Vertical, as rampas de Torrecedeira, Petolú Gris, Benavente, Exadigo, nomes que todos coñecemos porque son reiterados exercicio tras exercicios. 5 millóns de euros sen materializar. O mesmo para o Lagares, 88 millóns executados, dos 89 disponibles para a finalización da obra do paseo, investimentos en terreos e Vilagares, 215.000 euros paralizados, as subvencións de entidades culturais, o de sempre, non? Dan, conceden, pero nunca xa lles pagarán cando lles faga falta. 2,7 millóns, eso prácticamente non chegan a 500.000 os adiantados a estas entidades. Unha falla totalmente de apoio real en tempo e forma a estas entidades que traballan polo tecido social e cultural da cidade. Son entidades moi coñecidas na nosa cidade, entidades como Fundación Menela, a Faga, Fundación Sálvora, Érguete, Asociación DAO, entidades que, como digo, vertebran e manteñen a actividade social, cultural e deportiva na nosa cidade. E a tesorería, pois en melloras. Recordo, partíamos de 49 millóns en obrigas recoñecidas netas, un 13 sobre o orzamento e 34 millóns elexibles para o pago. Pero, ademais, como di vostedes, sí pagan de maneira récord, pero como pagan? Hai moitas facturas incluso fora dos plazos medios de pago. O Concello ten un 23% desos pagos pendentes, a Xerencia Municipal de Urbanismo un 64% e a Fundación Marco un 14%. Sí, señora Aneiros, 57 días para pagar, máis de 1000 facturas, pero, como digo, moitas fora de pago e, ademais, moito dese diñeiro que debería de estar xa pagado está pendente de pago. 7,6 millóns pendentes de pago por parte do Concello, 280.000 euros por parte da Xerencia, 28.000 euros por parte da Fundación Marco. E que, ademais, o informe volve a reiterar a causa principal recoñecida polo propio informe, o retraso na tramitación e validación das facturas incumpridas, incumpren a obriga de resolverlo en 5 días hábiles. De verdade, pasan os anos e seguimos cos mesmos problemas que non se molestan en arranxar. Eu creo que, en definitiva, Vigo está atrapado nun marco orzamentario antigo, desconectado da realidade, incapaz de ofrecer solucións aos desafíos dunha cidade que aspira a ser moderna e competitiva. Ese crecemento sostible, emprego de calidade, o apoio ao tecido social e económico seguen sendo promesas baleiras. Este goberno local perpetúa unha planificación baseada en promesas incumpridas, actuacións improvisadas, investimentos que ano tras ano quedan no papel e seguen sen converterse en realidades. Isto non creo que sexa o que merece a cidadanía de Vigo. A cidadanía de Vigo merece moito máis, un proxecto de cidade serio, ambicioso, comprometido coa mellora real da súa calidade de vida e non nesta deriva de improvisación permanente, maquillaxe orzamentaria, ausencia de responsabilidade política que condena a cidade á parálise mentras outras urbes avanzan. Temos que ter un presuposto, un orzamento máis ambicioso, máis realista e que, ademais, se execute e se cumpra. Para este grupo municipal, o balance realmente é claro e innegable. Este grupo municipal non executa,
este grupo municipal que goberna non cumpre e o alcalde non cumpre o que promete aos cidadáns. Máis nada e moitas grazas. Turno final, señor Aneiros, 5 minutos. Ben, a verdade é que os dos grupos da oposición lle sobra tempo, porque mira que gastan tempo en palabras ocas, faltas de contido, faltas de mensaxe. O Bloque Nacionalista Galego leva co mesmo discurso 5 anos. Non cambia, sempre fala de propaganda, tortura, relato, monólogo, rexenta as emendas. E o Partido Popular, pois lamentablemente non ten proxecto, polo tanto non ten discurso, fai unha lectura meramente superficial dos datos. Pero vamos a contestar algunhas das cuestións que se dixeron aquí. Miren, señores do Bloque Nacionalista Galego, parece que o dos remanentes non lles gusta, non? Concello de Pontevedra, orzamento de 98 millóns de euros, 50 millóns en remanentes no ano 2024. Sí, 98 millóns de euros de orzamento en Pontevedra, 50 millóns de euros en remanentes. Non chegan ni ao 62% de execución. Por tanto, vostedes fan eso de consellos vendo que eu non teño, non? Miren, aquí executamos correctamente o orzamento, non como en Pontevedra, onde, por certo, tamén teñen débeda 7 millóns de euros que agora din que van a amortizar. Xa era hora, xa se están sumando o modelo Vigo, que aquí xa levamos máis de 15 anos con débeda cero executando correctamente os orzamentos. Aquí se executa correctamente os orzamentos. Pero miren, claro, vostede fala do orzamento para beirarrúas. Digo eu que primeiro habrá que sacar un procedimento de contratación, non? Que as ofertas se presenten e que se formalicen os contratos e que despois se realicen as obras e que se as obras se cumpren, se paguen, non? Digo eu que ese é o procedimento normal nunha administración pública seria e que cumpre coa normativa. Miren, no plan de igualdade, claro, para falar do plan de igualdade, primeiro hai que telo, que hai concellos que non o teñen. E segundo, hai que executalo tamén correctamente de acordo cos plazos. Eu o dicía, estamos en 57 días hábiles no primeiro trimestre de 2025, claro que sí. Por tanto, nunha execución acorde co tempo do ano. Falan vostede de infraestructuras, claro. Nas infraestructuras tamén hai que ter campos de fútbol, hai que ter tamén instalacións deportivas e tamén tramitar os procedimentos que están en marcha para a execución dos orzamentos. Volvo a decirlle, os remanentes. Fala vostede da incorporación de remanentes das subvencións ás liñas aéreas. Me fala vostedes desas que non subvencionamos porque ademais as penalizamos por non cumprir contratos e que, polo tanto, se incorporan como remanentes para executar outras cosas neste ano 2025. Claro que sí, claro que se incorporan os remanentes. E claro que as obras teñen unha execución plurianual que require que o que non se executa ou non se pode executar un ano se continúe executando no ano seguinte. Por lo tanto, todo aquí se fai con luz e taquígrafos e non sacando, digamos, unha coma donde non é nun informe de tesorería ou de intervención ou de quen sexa, porque todo está relativamente claro neste concello. Pero miren, o Partido Popular resulta significativo a boa radiografía que fai a representante do Partido Popular. Fala dos 1,4 millóns de euros da Xunta de Galicia. Sí, eso é o que aporta a Xunta de Galicia a esta cidade. 1,4 millóns de euros da participación dos ingresos na comunidade autónoma. É o único que aporta a comunidade autónoma de Galicia ao Concello de Vigo. 1,4 millóns de euros. Por lo tanto, sí, estamos a falar do que Guarden silencio, señoras concelleiras, a vostedes ninguén os interrumpiu. Guarden silencio. E fala tamén dunha aportación da Diputación de Pontevedra. Sí, cando era presidenta Carmela Silva, esas obras, esas aportacións que se fixeron da Diputación de Pontevedra que se pagaron, que se incorporaron agora como remanente. Fala vostede dese diñeiro? Pois sí, da Diputación de Pontevedra de Carmela Silva e non desta Diputación provincial. E fala da Avenida de Madrid. A semana que ven xa veremos o que pasa na Avenida de Madrid. Eu lle recomendo que pase pola Avenida de Madrid e xa veremos o que pasa a semana que ven na Avenida de Madrid. Pero seguen co mesmo discurso de máis impostos. Sí, claro, o presidente Rueda, igual que Feijóo, no debate do Estado de Autonomía, sempre vai abaixo cos impostos, para algúns, pero logo reclama ao Estado que non lle chegan aos cartos, que o Estado non aporta. Sí, miren, aquí temos unha presión fiscal equilibrada, menos que noutras cidades do contexto de Galicia e no contexto do Estado. A presión fiscal en Vigo é
relativamente baixa, 530 euros, mentras que o esforzo por habitante e a inversión chega a case que 1.000 euros, 530 frente a 1.000 euros. Aí está a diferencia, aí están os maiores e mellores servicios que perciben os cidadáns, aí están as inversións que reciben os cidadáns e aí están tamén as subvencións que reciben os cidadáns. Subvencións que non son para pase vostede e colla o que queira na caixa, As subvencións tamén hai que xustificalas e cumprilas. E unha vez que están xustificadas e cumpridas, se abonan os importes das subvencións. E mire, na vivenda, os fondos que se achegan á Xerencia Municipal de Urbanismo son de carácter plurianual. Así que non fagan unha foto fixa de hoxe con algo que son plurianuales. Gracias. Queda da conta dos puntos 3, 4 e 5. Antes de pasar ao punto 6 de mocións, guardaremos un minuto de silencio en memoria das víctimas de violencia de xénero. Moitas gracias, señoras concelleiras e concelleiros. Pasamos ao apartado de mocións, punto 6, moción do Grupo Municipal Socialista, acordando a actuación, rexeitando a actuación do presidente da Federación Española de Fútbol en diversas cuestiones adicionales. Ten a palabra portavoz, tenente alcalde, portavoz do Grupo Socialista, don Javier Pardo. Bo día, gracias, presidente. Seguimos co tema do Mundial de Fútbol, co escandalazo, ca atrapallada que se fixo ca candidatura de Vigo. Vigo foi unha das cidades que presentou a candidatura para ser sede do Mundial 2030. Dende o primeiro momento, esta cidade amosou o seu interese e presentou un proxecto sólido, consistente e con todas as garantías, que foi seleccionado polo Comité de Selección da Federación Española de Fútbol. Esta presentación tivo lugar o 25 de abril de 2024, ca presencia de todas as entidades e organismos que formaban o Comité de Selección. A principio do mes de xullo, o expresidente da Diputación de Pontevedra, expresidente da Federación Galega e actual presidente da Federación Española, Rafael Louzán, destacado militante do Partido Popular de Vigo, anunciou na sede de Riazor, na estadio de Riazor, anunciou que Vigo estaba descartada para ser sede do Mundial 2030. Nesa data non había ningunha comunicación oficial do comité organizador a esta cidade, por ningún medio. O 5 de xullo o anunciou o señor Rafael Louzán en Riazor. Despois de 2 semanas dese anuncio, é cando este concello recibe unha comunicación mediante un simple correo electrónico de 3 líneas no que se lle comunica que a sede de Vigo non foi seleccionada para formar parte da candidatura do Mundial 2030. E o día seguinte desa comunicación, o día 20 de xullo, o Concello de Vigo enviou unha comunicación á Federación Española e a ese comité solicitando coñecer os criterios obxectivos e os baremos empregados para a selección das candidaturas.
así como as actas na que constasen as puntuacións outorgadas a cada un das 13 sedes que eran aspirantes. O día seguinte de recibir a comunicación, e disto leva falando o alcalde de Vigo un ano casi. Casi un ano a única voz que se escoitou pedindo a documentación, os criterios, os baremos destas sedes foi a do alcalde de Vigo. Non se escoitou nunca a voz da Xunta de Galicia. Non hubo un solo pronunciamento da Xunta de Galicia ou da Diputación de Pontevedra pedindo os baremos e os criterios de aplicación das puntuacións das sedes. Tuvo que ser o alcalde, mediante unha carta ao presidente da Xunta de Galicia, o que lle dixese que actuase representando unha parte moi importante de Galicia, representando a Vigo, que pedise a puntuación, que solicitase os criterios, que se atendese a petición de Vigo. E o presidente da Xunta nin siquiera el se dignou contestar, sino que delegou no concelleiro Diego Calvo, que a verdad é que tivo días millores. Tivo días millores porque a intervención de Diego Calvo e a contestación é lamentable. Sentimos que as posibles carencias que puidese ter a proposta olívica xunto ca ausencia de influencia do goberno local, oiga, unha persona que dice eso o día seguinte ten que estar cesada. É intolerable. É intolerable e algo máis. Ven a afirmar que a Vigo non se adxudica por ausencia de influencia. Está dicindo que as sedes de Mundial se adxudicaron por influencias políticas. Oiga, non se oiu a voz de ninguén pronunciándose sobre isto fora do alcalde de Vigo, A voz de ninguén. Por todo isto e o proceso que seguiu a continuación, cando un periódico a nivel nacional convertiu este nun tema de debate a nivel nacional e un escándalo de tintes políticos a nivel nacional, que o resto parece, os dous grupos políticos, parece que se queren sumar. Ata esa data calados, nin un solo pronunciamento. Por eso seguiremos levando este tema e defendendo a Vigo como se leva feito desde hai 18 anos. Moitas gracias, señor concelleiro. Turno de grupos, portavoz do BNG. Ten a palabra. Veño de comprobar que hoxe é 28 de abril e non é unha brincadeira, porque parecera que o Grupo Municipal Socialista quere instalar este pleno nun permanente día da marmota. Eu pensei, cando vin este punto no do día, que había algunha novidade en relación a esas accións xurídicas que anunciou o alcalde, que deron lugar a un informe externalizado, pero logo reparei que ese informe tan urxente que lle deron 3 meses para elaboralo, en relación a que accións poder exercer o Concello de Vigo diante da exclusión da cidade como sede do Mundial. Miren, esta iniciativa, o único que demostra unha vez máis é o nulo sentido da cidade que teñen, o nulo respeito á propia institucionalidade democrática que representa este pleno, porque vostedes están permanentemente a se discutir nunha dupla escolla, entre o todo vale e o canto peor, mellor. E desta vez utilizaron ambas as dúas. Enchen o peito en modo pavo real para simular a berros, como acaba de facer o portavoz do Grupo Municipal Socialista, que vostedes defenden en réxime de monopolio os intereses da cidade. Pero que falen os feitos. E cales son os feitos? Traen a este pleno unha moción cun texto deseñado, redactado deliberadamente para, en lugar de procurar un posicionamento unánime do pleno, o que buscan de maneira tan torpe como descarada é ver se logran forzar o voto en contra dos demais grupos para utilizalo unha vez máis de maneira demagóxica e manipuladora. Pero miren, dende o Bloque Nacionalista Galego advertimoslle dende xa. Nós non imos caer na súa trampa, non imos opoñernos a esta moción, a pesar de que nela, tanto na súa parte expositiva como na proposta de acordos, inclúan abertas falsidades como que o BNG tivemos ou temos un silencio cómplice. Permítame ler un xornal de relevancia desta cidade.
el BNG se pronuncia sobre el escándalo de las sedes del Mundial. Pura cacicada. Case foi máis contundente o portavoz municipal do BNG do que acaba de ser o señor Pardo en relación ao escándalo da exclusión da sede de Vigo como sede do Mundial. Non? Vostede, o seu é o permanente terraplanismo político. Da igual o que diga a evidencia, da igual o que argumentemos os grupos, da igual a posición que expresa o BNG a través dos seus portavoces. Vostedes o que queren é instalar o relato e utilizar algo que vostedes mesmos dicen que é fundamental non en beneficio da cidade, sino para ver si consiguen algún pequeno axuste de contas. Esta é a moción do patadón para diante. É a moción de a ver se o balón sigue correndo para ver se vostedes son capaces de tirar algún proveito partidista do escándalo. Esa é a altura do seu goberno, esa é a altura do seu alcalde. Non? Un elevadísimo sentido de institucionalidade e un elevadísimo sentido da cidade. Todo lles vale para roer, todo lles vale para intentar xogar a ese canto peor mellor. Nese sentido, dende logo, BNG, nese camiño non nos van a topar. E por iso nos volvemos tenderlles a man. Nós tamén queremos que haxe un acordo unánime desta corporación. E por iso lle volvemos a formular a mesma emenda que no pleno do mes pasado, exactamente a mesma, centrada no que é fundamental, no que é importante, que é exixir da Real Federación Española de Fútbol que faga públicas coa máxima transparencia as baremacións e os criterios técnicos e obxectivos nos que se basearon para determinar a proposta de sedes do Estado para a celebración do Mundial 2030 da que fique excluída Vigo e que se depuren responsabilidades polas graves irregularidades no proceso que veñen de ser coñecidas públicamente. Vostedes non están de acordo? Teñen algún problema con este acordo? Ten algún problema con este enunciado? Sí, que non lles cabe o reproche partidista, que non lles cabe a lea, que non lles cabe a disputa tonta, que non lles cabe a ver si lles sacan colores a non se sabe quen, porque ata nesto que lles parece fundamental como proxecto de cidade son incapaces de estar á altura. Non? E miren, tan importante era a proposta de Vigo para ser sede do Mundial que vostedes non a trouxeron a este pleno ata que se desvendou, ata que explotou ese escándalo da pura cacicada da exclusión da cidade da lista de sedes. Tan importante era para a cidade que vostedes nunca informaron neste pleno até o mes pasado de cales eran as previsións económicas dese proxecto de sede. Non quixeron, non é que ninguén os acompañase, é que vostedes querían ir sós coa candidatura de Vigo para ser sede do Mundial. E que vostedes, como sempre, xogan a confundir a cidade consigo propias e confunden unha lexítima maioría absoluta coa totalidade. Turno Grupo Popular. Presidente, hoy es 28 de abril, pero perfectamente podría ser 31 de marzo, porque esto parece un déjà vu. El Grupo Socialista trae a este Pleno la misma moción que presentó el pasado mes sobre el Mundial del 2030. Apenas ha introducido algún matiz. Se inventa algún enemigo nuevo y así parece que hay alguna diferencia, pero no. No hay diferencia ni en el fondo ni en las formas. Otra vez plantean acuerdos centrados en atacar a los demás, al Partido Popular, a la Diputación de Pontevedra, a la Xunta, a la Federación Española de Fútbol. Lo de buscar lo mejor para Vigo, para que la ciudad sea sede del Mundial, eso ya no. Eso para ustedes es absolutamente secundario, porque lo único que les interesa y lo único que le interesa al señor Caballero es montar bronca. Que podamos acoger al Mundial ya le importa mucho menos. Lo principal para él es hacer ruido, generar mucho ruido político y para eso hay que disparar a discreción, ya sea delante de un micrófono o con un monólogo sin posibilidad de réplica en el Pleno. Quizá por eso vuelven a traer aquí esta moción, para que el señor Caballero pueda marcarse otro de sus monólogos sin posibilidad de réplica. Pues como ustedes se repiten, nos obligan a los demás también a repetirnos un poco y aunque sé que les fastidia, tenemos que reiterar que llevo casi un año defendiendo que Vigo sea sede del Mundial. Ustedes quieren taparse los oídos para no escuchar las declaraciones que llevo meses haciendo. Prefieren cerrar los ojos para no leer los comunicados de prensa del Partido Popular pidiendo exprimir todas las opciones que haya para conseguir el objetivo. Prefieren ignorar
los compromisos emitidos de viva voz y por escrito por la Diputación de Pontevedra y por la Xunta de Galicia, porque eso les desmontaría su argumentario. Pero esto es lo que hay y el pasado no se puede cambiar. Nuestro apoyo a Vigo ha estado siempre ahí y va a seguir estándolo. ¿Por qué? Porque la ciudad se lo merece. Porque el Gobierno local presentó un proyecto que no era tan imbatible como pretendía hacernos creer el señor Caballero. Imbatible es sinónimo de insuperable. Y al proyecto presentado por este Gobierno socialista lo superaron muchísimas sedes. Y como la de Vigo aprobó, pero solo con un 5 raspado, también la acabó superando la de San Sebastián, aunque el motivo, por desgracia, todavía lo desconocemos. Y ese es uno de los problemas, que sacaron ustedes un 5 raspado. Y esto no lo causó Vigo, lo causaron ustedes, a que a la sede de Cornellà al Prat no le afectaron los cambios de puntuación. Esos cambios que aún nos tiene que aclarar la Federación, a la que sí exigimos transparencia. Pero aún así, nosotros apoyamos la candidatura de Vigo, porque es buena para la ciudad y tenemos sentido de ciudad. Aunque hay que atender a un tema, y es que, por un lado, ustedes exigen que los demás apoyen la candidatura de Vigo, pero luego rechazan ese apoyo. Ustedes votaron que no a la moción que este grupo trajo el mes pasado en el Pleno. Y no conformes con eso, votaron la posibilidad de traer hoy aquí una declaración institucional de mano tendida para que el Pleno en su totalidad expresara su respaldo unánime a Vigo como sede del Mundial. La razón que nos dieron es que el alcalde ya está defendiendo a Vigo. ¿Pueden aclararse entonces? ¿Es necesario o al menos es deseable el apoyo de los demás? Se llenan ustedes de reproches si a su juicio alguien no apoya la candidatura, pero luego rechazan ese apoyo. Aclaren, por favor, sus contradicciones. En cualquier caso, no se preocupen, le vamos a dar la oportunidad de hacerlo ahora mismo. Tienen la ocasión de dejar claro si prefieren apoyar a Vigo o si solo les mueve la crispación política. Hemos transformado su moción hostil y sus acuerdos destructivos en una iniciativa constructiva. Le proponemos una enmienda con 4 puntos muy claros. Apoyar a Vigo como sede del Mundial 2030, reclamar a la Federación que publique todos los baremos y puntuaciones de todas las candidaturas presentadas, demandar al organismo presidido por el señor Louzán que dé las explicaciones pertinentes tras las informaciones publicadas que inducen a sospechar que Vigo fue excluida como sede de forma irregular y, en caso de confirmarse esas irregularidades, se determinen y se depuren responsabilidades y Vigo sea reintegrada como sede del Mundial 2030. De ustedes depende si quieren mantener su política estéril de confrontación, que, como se ha demostrado, no sirve para nada, o si prefieren que empujemos todos juntos para lograrlo. Están a tiempo de corregir sus errores y rectificar. Por cierto, señor Pardo, yo estuve presente cuando usted dijo que este Mundial para Vigo, para una ciudad de 300.000 habitantes, era un marrón. A ver cómo defiende eso. Seu turno final, señor Pardo, teniente alcalde, 3 minutos. Grazas, señor presidente. Isto xa é o colmo. Veñen ao pleno e veñen a blanquear a decisión dicindo que a candidatura de Vigo era má. Oiga, vostede estuve en todas as reunións e non se pronunciou nunca. E máis, ni siquiera quixeron firmar. Ni siquiera firmaron a documentación. E ahora veñen a blanquear un chanchullo que é un escándalo a nivel de toda España. Oiga, 800 cálculos para llegar a la puntuación deseada. Esa é a realidade. E ahora veñen vostedes a blanquearlo. A cidade se lo merece. Se pronunciaron. Cando? Cando se pronunciaron? En la vida. Solo o alcalde defendió a ciudad. Cando viron que isto era un escándalo as dimensións o que se había feito, saliron a falar. Ahora se sumaron. E mire, que piden? Que sexa reintegrada. No, Vigo non ten que ser reintegrado en nada. Vigo exixe o que se ganou con unha candidatura presentada. Vigo presentou unha candidatura que estaba entre as 11 millores e foi aceptada. E logo, unha vez que unha persoa recibe unha comunicación, se cambia esa clasificación. Por que non exixen eso? Oiga, siguen vostedes poñéndose do lado da Federación, dos que o fixeron mal. E que se creen que todo isto Rueda non o sabía? Señores do BNG, verdad que vostedes, como pode decir que defenderon a ciudad
que isto non é un tema de cidade. Hai algo máis importante que a economía de cidade? Hai algo máis importante? A primeira vez que falan o 26 de marzo pasado. Hai pouco máis dun mes, 2 días. Oiga, reproche partidista no, defensa da cidade. Lle recordo que en marzo de 2024 vi o pleno unha resolución aceptando presentar a candidatura. Lle recordo que ninguén se pronunciou. Vostedes é un tema que non lle prestaron ningunha atención, nula atención. Entón, quen vai a presentar a candidatura? O BNG? Oiga, no ano que gobernen, no 2127, a presentará o goberno. O goberno é o que defende a cidade. Igual que leva un ano facendo o alcalde de Vigo. Un ano reclamando. Todo o que piden se leva un ano reclamando. Un ano nos medios de comunicación. Un ano exixindo. E que isto cambiou hai 18 anos. E que antes Vigo lle tomaban o pelo, pedía, solicitaba. Ahora exixe. Ahora exixe que se manteña o que lle deu a documentación presentada. Exixe que Vigo siga sendo sede do Mundial como foi na primeira calificación. Non pedimos. Desde hai 18 anos se exixe. Por certo, os berros é un defecto do animal. Gracias. Señor concelleiro, sí que cambiaron cousas dende o último pleno. Sí que cambiaron. Sí que hubo cousas absolutamente intolerables e improcedentes. Nada menos que o conselleiro de Presidencia e de Deportes da Xunta de Galicia dicindo que Lozán se había dado explicacións. Dunha gravedade extrema. Como que non pasaron cuestiones? Como que non pasaron co máximo responsable de Deportes de Galicia viu a Vigo a decir que Lozán se había dado explicacións? O único en toda España que o dixo. O único. Porque toda España está dicindo que Lozán fale, que explique, que diga. Pero iso quedou xa tan atrás. Claro que hai que volver a decir que Louzán todavía non repuxo a Vigo no sitio no que ten que estar, porque Vigo ganou. Claro que era imbatible o proxecto de Vigo. Absolutamente imbatible. Como pode a presidenta do Partido Popular de Vigo decir que era batible cando ganou? Como pode vostede decir que o proxecto ten carencias se ganou? Non o ve aquí, que ganou. Debe ser usted a única en España que non o mirou. Pero usted é a presidenta do Partido Popular de Vigo. E, por tanto, que vostede diga especialmente singular. Pois usted dice que o proxecto ten carencias e acaba de decir que era batible. Acaba de decir que no cambio que se fixo desde aquí hasta aquí, dende este Elstel hasta este, Vigo era batible. A cuestión non era que sea batible quen calificou e por que, de que forma. O que vostede, señora presidenta do Partido Popular, non sigue isto. E que vostede non sabe que 2 dos 3 membros que compoñían a candidatura técnica dicen que non participaron en este Excel. Non o sabe. Como se atreve a falar aquí sin decir que este Excel segundo que excluye a Vigo foi votado solamente por unha persona dos 3 que compoñían o Comité Técnico de España? O sabe toda España. Pero claro, se o Partido Popular de Vigo defende que isto foi leal, ben feito e que a calificación que excluye a Vigo se queda solo ao lado de Louzán. E isto é polo que estamos aquí hoxe. Precisamente por eso. Estamos aquí hoxe porque vostedes siguen apoiando que Vigo non este no Excel e non sea sede do Mundial. E acaba de decir a presidenta do Partido Popular. Porque tamén dixo en pleno debate, a pesar das carencias que sabíamos que tiña o proxecto presentado polo Goberno local de Vigo. Cales? Cales son as carencias? En pleno debate. Cando toda España está dicindo que isto é un escándalo total, cando a FIFA está dicindo que xa empeza a decir a propia FIFA, o presidente do Partido Popular de Vigo dice que está moi ben, que o proxecto de Vigo era batible e que quedou fora, e que suspendeu, e que se quedou fora, porque alguén pasou de aquí a aquí. Magnífico, magnífico.
Pero ainda non nos dixeron por que pasaron desta calificación a esta. Porque 2 dos 3 non estaban en esta reunión. Por certo, a propia persona que o dice que foi en unha cafetería. Pero hai 2 dos 3 que non estaban na cafetería. Debían estar en outro lugar. Como pode o Partido Popular decir aquí, e en un tema desta envergadura, que tenga esta cidade enervada a toda España vendo este escándalo, porque un mundial trascende do fútbol. E imaxe en economía, forma de presencia. E claro que nos estamos con absolutamente o apoio democrático da cidade. Que nos lo dieron con 19 concelleiros, señor portavoz do BNG, con 19 concelleiros, vostedes 3. E sacamos a vostedes 45 puntos de ventaxa. Eso é a democracia. A democracia é isto. Isto é representación popular. Feita dende a propia democracia e o voto, que a vostede lle parece que non. É vostede o que nega a democracia. A democracia é este pleno e a elección que fixeron os ciudadanos votando libremente en esta ciudad. E dándonos 45 puntos por encima de vostedes. E isto que temos que seguir falando, claro. É do que seguiremos falando todas as veces que sexa preciso. Porque esta cidade está indignada con esta decisión que tomaron a Federación e que apoiou a Xunta de Galicia a traveso do conselleiro, a traveso do presidente da Xunta, que sigue calado sin dar o apoio que necesitamos, e ademais de a negación aberta dentro do Partido Popular de Vigo de que tiñábamos méritos suficientes. Pois estamos con a batalla, claro, e vamos a seguir. Non vamos a parar. Pero Vigo está en esta batalla tamén. Pero a decencia da elección e das elecciones están tamén en esta batalla ao lado de Vigo. Porque claro que temos a simpatía e o apoio prácticamente de todo este país. Prácticamente de todo o país, que sabe que fomos excluídos de forma absolutamente indebida e injustificada. E vamos a seguir dicindo que teñen que repoñer, e lles falta tempo, a Vigo como sede de Mundial. Porque democráticamente Vigo ganou. Democráticamente, e na valoración que importa, que é a valoración que fixo a Comisión Técnica e que despois foi cambiada sin que se sepa moi ben por qué. Por iso, esta votación é moi importante. E todas as votaciones son moi importantes, pero a votación sobre o Mundial aquí xa se fixo. Claro que ahora queremos. Que queremos? Queremos as responsabilidades dos que deixaron esta cidade sin defensa, habendo sido elexidos por esta cidade. Claro que sí. Claro que é importantísimo. Como que é redundante decir o que acabamos de escoitar agora que Vigo non tiña un proxecto para pasar? Isto leíron dúcias de millóns de personas en este país. Dúcias de millóns de personas. E solamente o Partido Popular de Vigo nega isto, unido, eso sí, ao silencio da Diputación, ao silencio do presidente da Xunta e a voz activa ao lado de Louzán, avalando a negativa do conselleiro de Deportes da Xunta de Galicia. Entendo que non se aceptan as emendas, señor concelleiro. Pasamos á votación. Moción do Grupo Municipal Socialista repudiando a actuación do presidente da REF, exixindo a restitución de Vigo como sede do Mundial e outros acordos complementarios. Votos a favor? 18. Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada por... Queda aprobada por 18 votos a favor, ningún en contra e 8 abstencións. Pasamos ao punto 7º. Moción do Grupo Municipal Socialista instando a Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional a inversión necesaria para a reforma integral dos colexios públicos vigueses e acordos complementarios. Ten a palabra a Conselleira de Educación, Olga. Grazas, presidente. Bo día.
Nesta moción volvemos a exixir á Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional levar a cabo a reforma integral dos colexios públicos vigueses que así o precisen e que esas reformas empecen xa. E hoxe falaremos dun colexio en concreto, o CEP Celso Emilio Ferreiro, pero xa lle adianto, seguiremos falando das necesidades dos centros de un en un. Pero empecemos polo Celso Emilio. Mañán, 29 de abril, fai exactamente 4 anos que o técnico municipal de Educación emitiu un informe enviado á dirección do centro e á Xefatura Territorial de Educación de Pontevedra. Un informe realizado a petición do centro nese ano 2021 para valorar a orixe dunhas filtracións de agua existentes na derradeira planta do edificio principal. Despois de numerosas visitas pola problemática indicada, chégase á conclusión que as filtracións poden proceder ou ben de unha fenda existente na fachada ou ben pola cuberta do edificio. A fenda da fachada situada no último andar e con orientación oeste reparouse. Claro que sí, que se reparou. Pero nese informe tamén se indicaba que, dada a situación da cuberta, a dirección do centro debería solicitar á Xunta a súa substitución. E nos consta que así se fixo. As distintas direccións do centro enviaron á Xunta a solicitude do cambio do cuberta en base a este informe do ano 21 a primeiros de maio e en setembro dese mesmo ano. En decembro do 2022, volveron a enviar en outubro do 2023, en febreiro, setembro e novembro do 2024, e logo, xunto con outro informe dunha empresa de reparacións, a primeiros de febreiro deste ano. Outro informe que volvía a pôr de manifesto que a retirada da vexetación sería imposible sin retirar a totalidade das tellas, e volvía a recomendar a sustitución total da cuberta por unha nova. No mesmo sentido, outra empresa emitiu outro informe a finais do mes pasado, que se volveu remitir á dirección e á Xefatura Territorial. E despois de todos estes anos, cal é a resposta da Xunta? Primeiro, non houve ningunha resposta. E agora a resposta é que a culpa é do Concello por falta de mantemento. Quen non fixo o mantemento? Quen reparou as grietas? O Concello. Quen repuxo as tellas? O Concello. Quen limpa os canalóns? O Concello. Quen recompuxo a totalidade das tellas nalgúns dos aleros? O Concello. Quen reparou os dinteis das ventás? O Concello. Quen desatascou as baixantes? O Concello. Quen impermeabilizou a fachada sobre a aula? O Concello. Pero que, además, nestes derradeiros anos, saben que tarefas de mantemento fixo o Concello no Colexio Celso Emilio Ferreiro? Pois, por exemplo, a sustitución do pavimento da aula matinal, os baños, reparación das tuberías e do falso teito no aulario, o pintado da aula de plástica, a reparación da varanda do patio de xogos, o acondicionamento da zona xardiñada, a limpeza de 3 terrazas e colocación de baixantes, o pintado de paredes e teito dun aula e colocación de cortiza, a reparación do pavimento da pista e da canaleta de recollida de aguas e pintado das portas dos vestiarios do pabellón, a poda de árbole do arbolado no recinto escolar, está tramitándose a reparación do muro de peche da avenida Castelao, está feito o proxecto técnico dunha pista cuberta no centro, lles parece pouco mantemento. Pero que, ademais, como no resto dos colexios públicos vigueses, o Concello fai o mantemento das instalacións eléctricas, dos ascensores, das caldeiras, dos sistemas de calefacción, dos sistemas de vixiancia. O Concello paga a luz, a auga e a limpeza de todos os centros. E agora sumémoslle os oficiais de instalacións e os cartos de autoxestión que reciben os centros. Lles parece que o Concello non fai mantemento? Podemos seguir sumando. O 99% dos baños reformados dos colexios foron feitos por este Concello. O 99%. Lle sigue parecendo pouco? Pois sigamos, reparamos, pintamos e modernizamos moitísimas pistas deportivas escolares, ampliamos comedores, transformamos espacios educativos, construímos 10 pistas cubertas. E, mentras tanto, onde está a Xunta? Vai sendo hora de que aparezca. Gracias, señora concelleira.
Ten a palabra o BNG. Grazas, presidenta. Bo día a todos e a todas. Desde o Bloque Nacionalista Galego compartimos plenamente a necesidade urxente de acometer investimentos estruturais nos centros educativos de Vigo e así o temos demandado infinidade de veces neste pleno, como damos conta casi prácticamente todos os meses. A realidade fala por si soa e son moitos os colexios públicos de Vigo que presentan deficiencias graves propias de anos e anos de abandono por parte da Xunta do Partido Popular, que tan só se limitou a propaganda, como no anuncio de Plan de Arquitectura Pedagóxica, prometendo inversións e actuacións que nunca se executan e desatendendo as reiteradas chamadas de atención das AMPAs e de toda a comunidade educativa. A educación pública, como pilar fundamental de igualdade de oportunidades, precisa instalacións dignas, seguras e modernas. Non se pode falar de calidade nas infraestructuras educativas cando hai centros con cubertas en mal estado, con fiestras en illamento, instalacións eléctricas obsoletas ou carencia nas adaptacións de accesibilidade. Desde o BNG vimos reclamando nos últimos anos, tanto no Parlamento galego como no Concello de Vigo, un plan extraordinario de investimento para a renovación integral dos centros educativos de Vigo debido ás carencias e deficiencias que presentan. Como ben dixo o señor Alonso, temos aínda recente o alarmante episodio do desprendemento de cascallos da cuberta do teito no CEP Celso Emilio Ferreiro, que puso en risco a seguridade do alumnado e profesorado, tendo que intervir incluso os bombeiros para precintar o seu acceso. Un incidente que non se pode tratar como unha mera anécdota, senón como unha evidencia máis da desatención que padecen os centros educativos públicos da nosa cidade, afectando a algo tan básico como é a seguridade. Feito perante a que a resposta da Xunta e do Concello foi enredar nunha nova polémica sinalando a responsabilidade no contrario en lugar de coordinar esforzos para resolver o problema. É dicir, temos un centro no que caen cascallos da cuberta e o máis urxente e o único que lles preocupa a vostedes é eximirse das culpas e das responsabilidades. Miren, esta guerra entre PP e PSOE, PSOE e PP, os vigueses e viguesas levamos anos padecéndoa e ao final quen o padece a cidadanía, xa que as inversións que tiren que facer uns e as intervencións que tiren que facer os outros quedan en mentiras e promesas incumplidas. Ao tempo que denunciamos o abandono da Xunta, debemos ser claros e rigurosos, alertando que o Concello de Vigo tamén ten competencias que non pode eludir. Resulta contradictorio exixir a Xunta que cumpra coas súas obrigas, algo que apoiamos e tamén exiximos, mentras o propio Concello non mantén debidamente os edificios da súa competencia. A conservación ordinaria dos centros de infantil e primaria é responsabilidade municipal. E tamén neste eido hai graves deficiencias, como hai tempo, e que xa foron trasladados en multitud de ocasións a este goberno municipal, tanto no que ten que ver co mantemento como nos infraservizos que prestan as empresas privadas contratadas polo Concello, como os de limpeza, onde hai carencias do máis básico, como mesmo o papel hixiénico, como ten sucedido en numerosos colexios públicos da cidade. Por poñer dous exemplos, o CEIP Castelao de Navia e o CEP Valle Inclán. Sen que este goberno supervise nin exixa ás empresas o servizo íntegro contratado no referido tanto a medios materiais como a medios persoais. O realmente triste é que son as crianzas de Vigo as que sofren esta ausencia total de control. Por iso, dende o BNG, defendemos unha posición coherente. A Xunta debe acometer con carácter de urxencia un plan de reforma integral dos centros educativos de Vigo, priorizando os máis deteriorados en diálogo permanente coa comunidade educativa. Mais tamén o Concello debe asumir as súas competencias en materia de mantemento, incrementando o orzamento destinado á reparación, acometendo actuacións preventivas e establecendo un calendario transparente de intervencións levando a cabo unha supervisión real dos mesmos. No Bloque Nacionalista Galego non nos resignamos nen imos permanecer calados mentras asistimos á propaganda permanente de quen preside a Xunta e de quen preside este Concello. A defensa do ensino público galego e de calidade pasa por feitos e non só por palabras. Imos votar a favor desta moción, mas instamos a que esta defensa do ensino público sexa real, exixindo
asunta, sí, pero tamén cumprindo desde o Concello coas obrigas que lle corresponden. Vigo precisa unha verdadeira política educativa que poña as persoas no centro e non a gobernos que o único que queren facer é escorrer o bulto, desatenderse e culpar os outros cando suceda algunha desgraza. Actúen antes de que isto suceda. Moitas grazas. Ten a palabra o Grupo Popular. Sí. Bo día. Isto chove sobremollado. No pleno, vou a recordarlle o que falamos no pleno se fai 8 meses. Non? Recordáballe que hubo un pleno o 30 de setembro de 2024 donde tivemos a oportunidade de que Vigo volvera a ser referente en materia educativa. E dicíalle que aquel pleno votaron en contra de incrementar as partidas económicas adicadas á autoxestión. Ese modelo, votaron en contra, ese modelo de autoxestión que foi instaurado por unha concelleira que aínda é recordada pola comunidade educativa, Maite Fernández, que aportaba, o Concello aportaba unha cantidad económica. Prácticamente son as mesmas cantidades. Algún centro educativo de línea 3 ten 9.000 euros e casi o gasta na poda, algún centro educativo. Votaron que non os seus compañeiros. Tamén lle decíamos que procederan a evaluar a situación dos centros educativos en relación ao mantemento, que fixera un cronograma. Non temos cronograma aquí, pasaron 8 meses. Naquel pleno, recordáballe, novembro, que era un momento de facer acometer as labores básicas de conservación. Enseñáballe, lembrolle, a foto de como estaba o estado, que os fai un momento diga que limpiaron o tellado, cando o tellado ten máis herba, creo que tuvo un lapsus usted agora fai un momento, porque o tellado ten, sí, pois recórdolle que vostede dixo que se estaba que limpiar, entre outras cousas, no fragor da intervención. Mire, e segundo, ou terceiro, lle decía que a coherencia, no seu momento, os seus compañeiros que non están aquí, votaron en contra de que no Parlamento de Galicia, aquí votan unha cousa e no Parlamento de Galicia votan o contrario, para que o Goberno Central dera máis cartos para a arquitectura pedagóxica. Votaron en contra. Bien. E quere máis probas de deixadez. Nos fixo un relato de obrigas que ten que cumprir. De obrigas que ten que cumprir, sí. De obrigas, de mantemento, de limpieza. Ya recordábamos naquel momento os incumprimentos da empresa concesionaria da limpeza, que sigue nun fragante e hai que felicitar os poucos traballadores que ten a empresa, que van a cumprir, e as queixas e o que están facendo para sobrepoñerse ás deficiencias da empresa concesionaria. E o sabe, Olga. Pero decíamos naquel momento que dependía dos seus compañeiros. Moitas veces quen goberna son as concellerías, como por exemplo a do señor Aneiros. O señor Aneiros e a Concellería de Facenda, moitas veces deixando cartos ou destinando cartos para a enseñanza pública, porque hai un dato, en Vigo hai 47 centros públicos ao 100%, 40 concertados e 2 privados. Esos son os datos, 47, co cal a ratio de centros o ten doado. Se hai vontade política de intervir e de dictar cartos de conservación e mantenimento, non chegaríamos a situación como está, en este caso, o Colexio Celso Emilio. Eses colexios, todos, hai labores de mantemento que se no tellado. Cantas veces limpian os tellados dos centros educativos? Cantas veces? Iso é unha labor de mantemento. E se eu lle pido a unha empresa que me faga un informe, sabemos como fai os informes de parte. Por lo tanto, vamos a votar en contra, porque estamos esperando aínda que fagan ese inventario de
de necesidades dos centros educativos para priorizalos. Mentras tanto, levamos 20 mocións repetitivas e sempre é o mesmo. Sí, sempre repetitiva. Sabe que do 2016 ten a mesma moción? En abril, 25 de abril de 2016, a mesma. Lea, está o diario de sesións. Moitas gracias. Prégolles que falen cando lles corresponda o turno, porque así levamos mellor o pleno. Ten a palabra para pechar o debate, señor Alonso. Bueno, primeiro empezamos por algo moi sinxelo, o Partido Popular. Que fácil o ten pedíndolle máis cartos ao goberno central e despois cargando as responsabilidades do traballo nos gobernos de abaixo, nos gobernos locais. Digo, así é facilísimo gobernar, facilísimo. Igual que non entramos a como se fan os informes, por favor, non entremos a como se fan os informes. Teño que recordarlle tamén que o tema da autoxestión subiuse un 25% no ano 2003. Un 25%. Canto subiu a Xunta os gastos de funcionamento dos centros? E o tema de limpeza. Esta concellería gasta 3.600.000 euros anualmente na limpeza dos centros educativos. E vai ter un contrato para revisar que se cumpla. Pero, a ver, aquí non hai máis que unha realidade. É a que están vivindo os centros, que esa é a realidade dos centros. Primeiro, unha administración que o Concello que excede as súas competencias, porque moitas das cousas das que falamos antes non as tiña que facer o Concello, non son mantemento. Pero despois hai outra administración, a Xunta, que escapa das súas responsabilidades. É verdade que o Concello é máis cercano, é verdade que teñen interlocución, é verdade que se lles escoita e que piden de todo. E a Xunta hai unha realidade que poucas veces lles escoita e cando o fai, o problema é que a resposta sempre é ou que che faga o Concello ou que a culpa é do Concello. E todo isto, despois recordando algo que decía o concelleiro do BNG, que no ano 2021 presentaron ese plan de nova arquitectura pedagóxica da que é verdade que levamos falando como unha cousa tan importante, pero que falaba tamén de rehabilitación de centros. E en que se resume eso? En nada. Bueno, un pequeno inciso. Nese ano 21, creo que xa o comentei algunha outra vez, Feijóo levaba gobernando xa 12 anos e dixo que iba a tomar esas medidas. O mellor eses 12 anos son o tempo de espera que teñen que esperar os centros para que lle contesten ou os atendan ou algo así. Pero voulle recordar unha cousa. O Celso Emilio Ferreiro, a cuberta do edificio está a base de planchas de fibrocemento con recubemento de tellas de cerámica curva. Se hai que cambiar o 90% das tellas, eso é mantemento. Unha construción de fai 43 anos a base de fibrocemento que lle recorda amianto, non? Lles parece pouca xustificación, ademais de todo o que falamos anteriormente para cambiar a cuberta? Fáganos xa. Os colexios necesitan unha resposta. E nós sacaremos aquí de un en un todas as necesidades. Gracias, señora concelleira. Sometemos a votación a moción número 7 da orde do día. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada por 17 votos a favor e 5 en contra. Pasamos ao punto 8 da orde do día, moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a desbloquear as actuacións que ten pendentes na cidade de Vigo. Ten a palabra o Grupo Socialista. Gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos. Los ya 16 años de gobierno del Partido Popular en la Xunta han sido de castigo, de marginación total a esta ciudad. Los gobiernos del Partido Popular, primero Feijóo, ahora Rueda, no han atendido las demandas de esta ciudad. Demandas reiteradas
año tras año. La lista es inmensa y ha sido objeto de debate en este Pleno, de actuaciones absolutamente necesarias que, como decía Feijóo antes y Rueda ahora, han ignorado, eso sí, favoreciendo a otros territorios. Otros territorios sobre los que seguimos diciendo lo mismo. Nos felicitamos de lo bueno que le pase a otras ciudades, pero reivindicamos lo que nos corresponde. Es al propio presidente Rueda, al que le escuchamos continuamente, decir que no quiere para Galicia más que para los demás, pero menos tampoco. Por esto, incumple en relación con Vigo como presidente de todos los gallegos y gallegas. En el debate del Estado de la Autonomía, Rueda pedía un 6% de los fondos europeos, así, lineal, en función de la población de Galicia con respecto al Estado español. Y desde esta ciudad venimos pidiendo también ese 11% que nos corresponde, una inversión equivalente a la que habla Rueda en función del peso poblacional de esta ciudad. Bien, y frente a esta situación, la delegada de la Xunta de Galicia en Vigo se permite responsabilizar a este concello de bloquear inversiones en la ciudad. Sabemos que la figura política, a lo largo de la historia del delegado o delegada de la Xunta, nunca ha estado al servicio de esta ciudad. Siempre todos los que fueron nombrados para este cargo se han comportado como una correa de transmisión del desprecio del Gobierno del Partido Popular a la ciudad de Vigo. Lo mismo que permanentemente han realizado los distintos grupos municipales del PP que se sientan aquí. Bueno, esas declaraciones merecen acordar aquí, en el Pleno de este Concello, la situación de las actuaciones de la Xunta en la ciudad, pero de forma documentada, con las demandas más actuales, porque, como decía anteriormente, si nos referimos y nos remitimos a las que históricamente hemos reivindicado, la lista evidentemente sería más larga. Y nosotros no hacemos, como el BNG, programas electorales, porque ya han sido reivindicadas. Por eso exigimos en esta moción, a propósito de esas declaraciones de la delegada de la Xunta, que la Xunta desbloquee de inmediato las actuaciones pendientes y que es bueno recordar para poner las cosas en su sitio y dejarse de demagogias. Y por eso proponemos que se desbloquee de inmediato lo que está pendiente en este momento, porque sobre los túneles en esta ciudad estamos pendientes del túnel del Duayen y de Beiramar. Se documenta en la moción que presentamos las fechas en las que hemos remitido la documentación y se afirma evidentemente y de forma categórica que está parado por la Xunta y que no hemos obtenido respuesta. Sobre la ETEA, en la ETEA paga zona franca, está remitido el convenio. La contestación a bote pronto de la consellera siempre la misma. Lo estudiaremos y contestaremos, pero en todo lo que figura en esta moción llevamos mucho tiempo esperando. En el IFEBI también pretende pagar zona franca y están justificando las cantidades que aportamos cada uno, negando la importancia de lo que ha hecho el Ayuntamiento de Vigo. Y en el puerto de Vigo, y recientemente se comprobó, quien paga es el Gobierno de España. Pero también pendiente sobre las pistas de atletismo de Balaídos, y luego vienen en la moción una serie de proyectos parados en la ciudad por la dilación de la Xunta de Galicia. Por lo tanto, estamos en una situación en la que este concello no paraliza absolutamente nada, sino que la conclusión, y viene de hace muchos años, es que están permanentemente bloqueadas por el Gobierno del PP. Gracias. Tenga palabra o BNG.
Autocualificar de documentada esta moción é dun nivel de atrevemento importante, non? Porque, tendo en conta que a motivación desta iniciativa política do Grupo Socialista son unhas declaracións da delegada da Xunta en Vigo, pois dá para pensar porque raya evidentemente na frivolidade. Igual que raya na frivolidade que vostedes falen aquí de dilación imputando que hai algún proxecto remitido hai un mes que ainda non recibiu resposta por parte do Goberno galego. Bueno, máis demora teñen vostedes a hora de atender os requerimentos documentais dos grupos de oposición ou de dar resposta que nunca fan ás interpelacións nas comisións informativas. Digo por aquelo de ter un mínimo de apego ao rigor. Vostedes din que con esta moción pretenden facer, di literalmente, un relatorio documental de cal é a situación das actuacións da Xunta que a Xunta debería levar a cabo na cidade que non están a ser atendidas e que son as que se relacionan. Vostedes falan de 11 actuacións, efectivamente o Bloque Nacionalista Galego que si temos proxecto para a cidade, programa para a cidade e defendemos o mesmo en favor de Vigo, en Santiago, en Madrid ou en Bruxelas, lle facemos unha emenda para completar esa relación, para demandar que a Xunta atenda as necesidades de Vigo como a maior cidade do noso país que teñen sido trasladadas precisamente polo BNG a través de emendas parciais aos orzamentos da Xunta deste 2025 para incrementar en máis de 143 millóns de euros o investimento previsto para a cidade para desenvolver as seguintes actuacións. Promover a creación dun centro de reparacións navais na ría de Vigo, desenvolver un plan comarcal de reactivación productiva e reindustrialización, crear un centro metropolitano para impulso tecnolóxico, promover un mercado de oficios artesáns en Vigo, acometer a ampliación pendente da Escola Superior de Arte Dramático de Galiza en Navia, da ESAD, axilizar a construción do novo IES en Navia, mellorar as infraestructuras e equipamentos dos colexios públicos, aumento de financiamento dos comedores escolares dos centros educativos públicos, participar no financiamento da rede museística de Vigo, conveniar co Concello de Vigo a ampliación da rede de bibliotecas públicas, recuperar os muiños da parroquia de Valadares, plan de recuperación para a posta en valor do patrimonio industrial vigués, plan de promoción do uso do galego na cidade de Vigo, un servizo de autobús express ao aeroporto de Peinador e colaborar na mellora da conexión de transporte público co Cubi e co Hospital Álvaro Cunqueiro, participar do financiamento da reforma das pistas de atletismo, implementar as gardas de 24 horas nos xulgados, a reforma da antiga estación de bus da Avenida de Madrid para usos sociocomunitarios, o túnel de Xulián Estévez e a prolongación do túnel de Beiramar, mellorar os accesos ao IFEBI, obras de acondicionamento urbano e mellora dos billetes de titularidade autonómica en Vigo, posta en marcha dunha bolsa de vivendas sociais e de emerxencia habitacional, creación dun dispositivo de emerxencia habitacional e dun plan de atención ás persoas sin fogar, obra de melloras nos cascos históricos da cidade, capitalizar con máis recursos o consorcio do Casco Vello, acondicionar o paseo marítimo da ETEA, un plan territorial integrado para a área metropolitana de Vigo, un plan integral de recuperación dos montes periurbanos e de prevención dos lumes, a creación dunha unidade de trastornos alimentarios na área sanitaria de Vigo, a ampliación da unidade de hospitalización de saúde mental infanto-xuvenil do Cunqueiro, aumento de recursos de radioterapia na área sanitaria e integración de Galaria nos Sergas, o rescate do Álvaro Cunqueiro, o acondicionamento dese hospital, da contorna dese hospital, a absorción de Povisa polos Sergas, 2 novos puntos de atención continuada na cidade, o saneamento integral da ría e colaborar na mellora da rede de saneamento e depuración do Concello de Vigo, participar no financiamento da mellora da rede de abastecemento da auga de Vigo, o sistema de telecontrol de verteduras no río Lagares, construción dunha nova residencia de maiores a maiores da prevista e 1000 veces prometida en Teis, no barrio de Coia, construción de novas escolas infantis en Vigo, a mellora de servizos e dotacións do punto de encontro familiar e aumento de financiamento do Centro de Información ás Mulleres da cidade de Vigo e a elaboración do proxecto de 2 novos centros. Esas son as propostas porque son parte importante das necesidades reais da cidade que non se colmatan, que non se completan apenas cos seus exiguos, cos seus limitados proxectos e intervencións. Isto é o que hai que demandarlle á Xunta do Partido Popular. Isto é o que lle corresponde á maior cidade de Galiza. Isto é de verdade exixir que o goberno galego deixe de abdicar da súa responsabilidade e entenda que en Vigo habemos, como mínimo, 300.000 viguesas e vigueses que somos 300.000 galegas e galegos con dereitos e con necesidades que no marco das súas competencias debe atender a Xunta de Galiza. O demais será simplemente o seu mini e particular axuste de contas coa delegada territorial da Xunta de Galiza, que, dende logo, é un episodio ben triste da política municipal en Vigo, pero tamén dá conta de que vostedes efectivamente non poden trasladar programa porque con enteñen é máis proxecto que permanecer no goberno. Máis nada.
Ten a palabra o Grupo Popular. Grazas, Presidenta. Ben, asistimos unha vez máis neste pleno como cada luns, como cada último luns de mes, a un novo episodio da estrategia deste Goberno Municipal de Abel Caballero de atacar por terra, mar e aire a Xunta de Galicia. Dá igual o asunto en cuestión, o caso é non deixar pasar a oportunidade para afondar no seu relato de todos contra Vigo, salvo, claro, cando os outros son institucións gobernadas polo PSOE. Nese caso, todos son parabéns e cero críticas. E así resumimos o argumentario de Abel Caballero nestes 18 anos. Botarlle a culpa do PP, goberne onde goberne, aínda que para iso haxa que tirar de mentiras ou crear conflitos. As palabras da delegada territorial foron consecuencia destes ataques. Porque xa está ben de falar de encontronazos, rifirrafes ou disputas entre Xunta e Concello, cando do que realmente estamos a falar é dun bloqueo e dun boicot permanente por parte deste alcalde, que o que realmente quere e o que busca é que a Xunta non invista en Vigo. Ese é o obxectivo último do señor Caballero, como demostra o feito de que nin tan sequera permita sinalizar o Camiño de Santiago o paso por esta cidade. Claro que todo isto hai que disfrazalo dun suposto agravio a Vigo e dun antiviguismo que non é real. Como non é real esta moción, que é unha nova farsa. Non é que a Xunta non faga, é que vostedes non deixan que faga, que é xusto o contrario. Miren, falan aquí dos túneles de Beiramar e del Duallen. Xa hai que ter valor, señor Font. Pero se foron vostedes os que cancelaron un día antes a reunión a que lles convocou a conselleira de Infraestructura, María Martínez Allegue, para falar precisamente destes dous asuntos. É que non teñen nin o máis mínimo respeto institucional por ninguén. Pero o peor de todo é que non teñen ningunha gaña por avanzar nestes proxectos. O único que buscan é máis gasolina para botar o lume. Vostedes inventaron unha excusa para non sentarse na mesa coa conselleira. Esa é a verdade. E, polo tanto, os que están a paralizar e a non facer que avancen estes dous proxectos é este goberno de Abel Caballero. Porque a Xunta xa lle trasladou o seu apoio ao mesmo. Fixo o presidente Rueda co túnel de Beiramar na reunión que mantivo co alcalde en xuño do ano pasado. E no caso do túnel del Duallen, os dous días de que o alcalde lle trasladara esa nova petición. O presidente comprometeuse coa mesma porcentaxe que se puxo na Coruña, pero tampouco lle valeu ao alcalde. E agora xa está enleando de novo coas cifras e incluso acusando o goberno galego de atrasar esta obra porque lle pide máis información técnica do mesmo, como se Patrimonio poidera saltarse as normas e os procedementos establecidos. E o mesmo no resto, ou na maioría dos casos que mencionan nesta moción. Pero de que estamos a falar aquí? Quere que falemos dos prazos deste Concello? De política social, por exemplo. Son vostedes, repito, os que incumpren a súa palabra cando existe un acordo entre as partes, como é no caso da TEA e no IFEBI, que tamén están a boicotear, non vai a ser que as cousas saian para diante. É por iso que tamén teñen bloqueado o futuro centro de asociacionismo vigués nos antigos xulgados da Rúa Lalín, onde hai orzamentados máis de 20 millóns de euros destinados ao tecido asociativo desta cidade. Quizás por iso estén a bloquealo. Esta estrategia de boicot e ataque permanente está a impedir que a Xunta poida investir en Vigo máis de 70 millóns de euros, pero aínda ao seu pesar este goberno galego segue adiante e ten en execución agora mesmo outros 375, sendo de sobra e de largo a administración que máis inviste nesta cidade. Entre outras cousas, para facer novos centros de saúde, novos centros de ensino e, sobre todo, vivenda de promoción pública. Velaí a diferencia, que mentres uns se dedican a facer e xa teñen preto de 1000 vivendas públicas en marcha, outros se dedican a perder 1.200.000 euros de fondos europeos para un edificio de vivendas destinado a alugueiro social que aínda non foron quen de empezar. E cando non poden nin boicotear nin apropiarse das obras dos demais, entón negan a existencia de outro, caso da Deputación, que cando estaba gobernada por Carmela Silva, sei que investía en Vigo infinito, e non sei canto eso, infinito. E curiosamente agora, que está en mans do PP e ten a maior a inversión da historia na nosa cidade con 30 millóns de euros, non teñen nin a educación, nin a elegancia de nomear a procedencia deses fondos con que están a facer a maior parte das obras nesta cidade. Outra proba máis de que o único que lle importa ao señor Caballero é ocultarlle aos vigueses que hai outras administracións que invisten máis e mellor en Vigo. Das pistas de Balaídos tamén traen aquí nesta moción. A verdade é que mellor casi non falar, porque levan 10 anos mareando con tal de non pôr ese recinto a disposición para facer efectivo o acordo alcanzado no seu día entre as partes. Pero unha vez máis hai que frenalo, claro. Entón, danlle unha volta o este asunto cun novo proxecto cun sobrecusto do 83%. Por certo, xa que falamos das pistas de Balaídos, o primeiro que teñen que facer aí é manter as actuais instalacións nun mínimo practicable que dá vergoña ver como están. En todo caso, non dubiden de que a Xunta vai seguir investindo en Vigo a pesar de vostedes, sempre coa man tendida, como ten demostrado. Aquí as leas a monta o Partido Socialista. Do bloque pouco hai que dicir, porque outra vez ven aquí a presumir da súa iniciativa política cando o único que está a facer é un corta-pega, o seu corta-pega habitual do programa electoral. Por tanto, vamos votar en contra desta moción. Mais nada, moitas grazas.
Ten a palabra o Grupo Socialista para pechar o debate. Votar, evidentemente que van a votar ustedes en contra de nuevas actuaciones para la ciudad de Vigo. Y claro que está documentado lo que hemos reflejado en esta moción. Pero mire, señor Martín, que hable usted del IFEBI es absolutamente inconcebible. En el IFEBI, cuando llevan prometida la ampliación a Consemar desde hace años y todavía no se ha hecho efectiva. Cuando a ustedes lo único que les importa del IFEBI es el enorme cartelón aquel que pone Xunta de Galicia, que el que llega al aeropuerto de Vigo piensa que es la sede de la delegación. Lo que habría que ver es poner un letrero que identificara que aquello es un instituto ferial. Y claro, ya si me habla de la calle Lalín, pues es inconcebible, porque quererse quedar ustedes con un terreno que no les pertenece cuando es del concello y cuando el concello pretende destinarlo al tejido asociativo, pues ciertamente es lamentable. No, pero mire, no gesticule mucho porque ya con todo lo que ha dicho es inconcebible. Y habla de lealtad institucional. Aquellos que no reflejan en ningún momento de dónde provienen los fondos, sea del Gobierno de España, sea de los fondos europeos que ustedes intentaron boicotear, es ciertamente incomprensible. Pero si hace poco lo tuvimos en el puerto de Vigo, señor Martín, si lo tuvimos en el puerto de Vigo, que ustedes no reflejan a quién corresponden las inversiones. Por lo tanto, miren, la ciudad es muy consciente del castigo que los gobiernos de la Xunta durante 16 años han castigado a esta ciudad. Por eso ustedes tuvieron 13 concejales y pasaron a 4. Bueno, ahora mejoraron 1, 5. Pero la deriva que llevan es posible que tengan menos. Por lo tanto, de lo que se trata es de responder aquí a las actuaciones inmediatas que tenemos. Porque año tras año, y como le corresponde a este gobierno, el alcalde pide al presidente de la Xunta todas las actuaciones en las que luego quiere repetir el BNG. Bueno, no aceptaremos la enmienda del BNG, señor portavoz. El tema de... no, espere, el tema de programas electorales va para la primavera del 27. Yo comprendo que usted, como no va a ser candidato, quiera traer aquí el testamento político para su sucesor o sucesora. Ya sé que esa es su pretensión. Sí, ría. Ya sé que esa es su pretensión. Y ya sé que sigue sin subir al halo, a pesar de encontrarnos el otro día usted y yo muy cerquita y volverle a decir que subíamos al halo. Pues no hay manera. Y esa es la foto de la ciudad en este momento. Muchas gracias. Gracias, señor concelleiro. Sometemos a votación a moción número 7 da orde do día. Perdón, 8. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por 17 votos a favor, 5 en contra e 3 abstencións. Pasamos ao punto 9 da orde do día, moción do Grupo Municipal Socialista en apoio ao proxecto de construción da autovía 52 Vigo-Porriño en túnel. Ten a palabra o Grupo Socialista. Muchas gracias, presidenta, de nuevo. Estamos seguros que va a haber algún comentario sobre repetición, como ocurrió con la moción del Mundial. Lo que ocurre es que si algo tiene este gobierno de Abel Caballero, señora Sánchez, me encanta hacerla sonreír, si algo tiene este gobierno de Abel Caballero es, como alcalde, reivindicar los temas importantes para esta ciudad. Temas importantes a los que se oponen ustedes y también el BNG. Y estamos en una situación en la que nuevamente se confirma que los datos de siniestralidad en la actual A55 son absolutamente incuestionables. Las cifras de personas fallecidas durante 3 años, de accidentes graves y de todo tipo de accidentes, obligaban desde hace años a tomar medidas. Desde hace años. Y resulta que los que siempre se quejaban de esta siniestralidad ahora están por alargar la situación. Alargar una situación
durante muchos más años. El proyecto de autovía, prolongación A52 Vigo-Porriño por túnel del Gobierno de España, es la solución a esta siniestralidad. Es la obra más importante que tiene el Ministerio de Transportes en este momento, con una inversión aproximada de 400 millones. La absoluta modernidad y lo que históricamente necesita esta ciudad. Y se encuentra en fase de aprobación y también se encuentra en fase de atender las alegaciones, y lo hemos dicho ya en este pleno, que se puedan producir. Y el ministro ha reafirmado en más de una ocasión que se atenderán todas esas alegaciones que se puedan producir buscando la mejor de las situaciones. Porque, como decía, la siniestralidad se mantiene y lo ocurrido, que lo ponemos como ejemplo reciente en la Semana Santa, es, como digo, un ejemplo muy claro de lo que realmente sucede y a lo que da lugar el actual trazado. Ejemplos de accidentes, ejemplos de problemas de tráfico, son una concentración en días de mucha intensidad, como ha ocurrido en la Semana Santa. Y, por lo tanto, traer aquí esta moción es combatir el intento de obstaculizar la nueva A52. Porque ese intento de obstaculización se mantiene y, como decía, es una postura incomprensible de querer retrasar más años un proyecto que es, desde hace mucho tiempo, tan urgente y tan imprescindible. Y el Partido Popular pretende, afirmo categóricamente, retrasar este proyecto. Y hace campaña institucional precisamente para ese retraso. En el debate del Estado de la Autonomía celebrado esta semana pasada, el Partido Popular presentó una resolución, evidentemente aprobada por su mayoría absoluta, en la que instan textualmente a buscar una solución para la A52. Pero si ya tenemos solución, si ya hay un proyecto, si ya hay un proyecto concreto que evidentemente tendrá que mejorarse en lo que sea necesario. Bueno, ¿qué pretende el Partido Popular? Pues evidentemente, como decía, paralizar otro retraso de muchos años. Pero claro, no es paralizar, no es obstaculizar, sino que es seguir la consigna de Feijóo, que cuando la ministra le ofreció este proyecto estuvo en contra. Pero también está en contra, como se puede comprobar por lo que decía anteriormente el presidente de la Xunta de Galicia. Y también está en contra el Partido Popular de Vigo, por mucho que quiera blanquear y por mucho que quiera darle la vuelta dialécticamente a sus propuestas. ¿Qué ocurre? La realidad, y se lo hemos dicho en más de una ocasión, es que quien manda en los 5 votos que van a hacer ustedes dentro de un momentito es la alcaldesa de Mos, la señora Nidia Arévalo. Y como quiera que se ha fijado posición en contra de este proyecto por parte de la alcaldesa de Mos, y como ustedes son muy obedientes y llevan siendo muchos años muy obedientes a los dictados de Santiago, pues ahora han añadido un dictado nuevo, que es el de la alcaldesa de Mos, y me imagino que votarán en contra de un proyecto que es histórico e imprescindible para esta ciudad. Muchas gracias. Gracias, señor Fon. Ten a palabra o voceiro do BNG. A conexión viaria que integran a A52 e a A55 constitúe unha das estradas máis perigosas do conxunto do Estado español, atingindo 4 dos 5 puntos con maior índice de perigosidade. O trazado da A55, que ten orixe nun ineficaz e neglixente desdobramento do grosso do trazado da anterior Nacional 120, presenta un percorrido zigzagueante, con curvas moi pronunciadas e fortes pendentes de desnivel. A actual autovía soporta un tráfico de máis de 60.000 vehículos diarios cunha elevada intensidade. Neste tráfico hai que incluir por volta de 4.500 vehículos pesados ao día, configurándose como o segundo vial con maior tránsito de camións de toda a rede viaria galega.
A pesar das medidas excepcionais aplicadas nomeadamente na reforma parcial de 2015, como a reducción da velocidade máxima ata os 60 km por hora nalgúns treitos dunha presunta autovía, ou a especial vigilancia con radares con 2 tramos de maior número de multas da rede de estradas do Estado, o certo é que apenas se logrou reducir de maneira lixeira a sinistralidade. De 2017 a 2024 contabilizáronse no mínimo máis de 1.200 persoas feridas e outras 5 falecidas en sinistros viarios. En 2021 cualificáronse 9 dos 31 km da 55 como perigosos, o que representa case por volta dun terzo da longitude completa desta vía. As actuacións desenvolvidas polo daquela Ministerio de Fomento entre o 15 e o 19 demostráronse insuficientes, ficando pendente a aplicación de algunhas medidas de intervención de mellora no trazado, nomadamente no referido á mellora dos carrís de incorporación, a dotar o vial dunha capa de rodadura máis segura, antideslizante e con menor vibración e ruído. A pregunta é que ten feito o seu Ministerio de Transportes para atallar esta realidade, para resolver estes problemas que efectivamente veñen de vello, pero que atravesaron sucesivos gobernos centrais do Partido Socialista e do Partido Popular. Recoñecida a realidade material, o que resulta indecente e insultante é que o Partido Socialista pretenda utilizar a sinistralidade viaria a que non lle queren poñer solución para empurrar o seu particular proxecto de nova autovía A52. Un proxecto de nova autovía que hai que dicelo de maneira clara, non vai resolver o problema que representa o actual trazado da A55, porque non vai desaparecer a A55. De feito, a A55 vai seguir sendo unha vía de enorme relevancia na conexión interna e no acceso ás áreas empresariais e industriais que están sediadas no Concello de Mos. Para alén diso, o Bloque Nacionalista Galego seguimos rexeitando de maneira rotunda e clara o seu proxecto de nova autovía, polo seu brutal impacto territorial, ambiental, patrimonial e social. E seguimos a defender dende o principio, como le vamos facendo dende no mínimo ano 2017, a alternativa real, que é a que reclama a veciñanza de Bembrive, que inda que non viven na Quinta Avenida, como se atreveu a ofensivamente afirmar o alcalde de Vigo, son veciñas e veciños de primeira desta cidade que teñen dereitos e que deben ser respeitadas e respeitados. E a súa alternativa, como a alternativa que defendemos o BNG, non é outra que a inmediata liberación de peaxes da P9 e adoptar as melloras de conexión desta autoestrada coa trama viaria interna da cidade de Vigo. Nós defendemos esta posición de maneira rotundamente clara. Nós dicimos non ao proxecto de nova autovía A52 e por iso fomos o único grupo político que exiximos e seguimos a exixir a retirada dese trazado do proxecto de novo Plan Xeral de Ordenación Municipal da cidade. Por iso exiximos que a millares de veciñas e de veciños e tamén nas nosas iniciativas políticas no Congreso e no Senado que o Ministerio de Transportes escoite e, dende logo, paralice de maneira inmediata este proxecto. Un proxecto que se elabora cun estudo de alternativas que a única alternativa real non quixo ser avaliada, que non ten unha alternativa que pase por transferir o grosso do tránsito rodado que hoxe circula pola A52 a 55 a AP9 como, dende logo, dicta o sentido común. E defendémolo fronte a un Partido Socialista que insiste de maneira kamikaze en contra do sentir absolutamente maioritario da veciñanza afectada e tamén fronte a un Partido Popular que xoga a confusión. En Mos parecen defender de maneira clara unha posición contraria, aquí xa é matizada e, dende logo, non acabamos de entender exactamente e volvemos interpelar a respecto de cal é ese outro trazado máxico polo que circularán unicornios que non vai ter afectacións, que non vai ter o impacto brutal do punto de vista territorial en parroquias como Bembrive e que, dende logo, vai resolver o problema de maneira máxica. Máis nada. Ten a palabra o Grupo Popular. Gracias, presidenta. Apoyar el proyecto de construcción de la nueva autovía A52 Vigo-Porriño en túnel. Esto es lo único que nos plantea hoy el Grupo Socialista dentro de su moción. No podemos apoyar esta propuesta porque está incompleta.
Se olvidan ustedes, una vez más, de las personas afectadas por esta obra. Se olvida el señor Caballero, nuevamente, de los vecinos de Bembrive. Casi nada. Y por eso, esta frase cojea. A apoyar el proyecto de construcción de la nueva autovía A52 Vigo-Porriño en túnel, hay que añadirle que menos afecciones genere en el territorio y las viviendas de la parroquia de Bembrive. ¿Ven? Ahora sí. Esta aportación se la hacemos nosotros y se la trasladamos dentro de nuestra enmienda a su moción. Pero les ponemos sobre la mesa un segundo acuerdo. Este lo aportan ustedes mismos, lo aporta el señor Caballero. Instar al Gobierno de España a liberalizar el peaje de la AP9 entre Puxeiros y O Porriño como solución alternativa e inmediata a la autovía A55. Esto es lo que reivindicaba el alcalde de Vigo en abril de 2018, porque, y cito textualmente, lo apoyan cientos de miles de vigueses. ¿Está el señor Caballero ahora en contra de lo que demandan cientos de miles de vigueses? ¿Está el PSOE en contra de lo que reclaman cientos de miles de vigueses? Pues si quieren defender a la ciudad, lo tienen muy fácil. Acepten nuestra enmienda y estarán al lado de lo que dicen cientos de miles de vigueses, como nosotros estamos ahora y lo estábamos en 2018. Porque nosotros votamos a favor de la liberalización del peaje con el PSOE en el Gobierno de España y con el PP en el Gobierno de España. Nosotros pusimos y ponemos por delante los intereses de la ciudad en vez de los de nuestro partido. En cambio, para ustedes primero es Pedro Sánchez y después Vigo. Ustedes generaron el problema. El PSOE decidió en los años 80, siendo el señor Caballero parte de aquel gobierno, desdoblar la antigua carretera nacional, conociendo perfectamente el trazado de lo que luego convirtieron en una autovía infernal, parafraseando de nuevo al señor Caballero. Pero claro, el entonces ministro y ahora alcalde estaba mucho más preocupado por las infraestructuras de Coruña que por las de Vigo. Ya vemos todo lo que le importa, que se ha vuelto a ausentar de este pleno. Y ahora, en 2025, niegan la solución. ¿Es una solución provisional? Sí, pero utilizar la AP9 mientras no se construye la nueva autovía es una solución inmediata. La alternativa es condenarnos al menos 6 años más a seguir jugándonos todos el tipo en la A55. Seguramente sean más, 8 o 10 años fácilmente. Salgan a la calle a decirle ahora a los vigueses que prefieren quedarse de brazos cruzados, que no aportan ninguna solución inmediata, que quieren seguir esperando hasta la próxima década a razón de 300 accidentes por año. Y salgan también a la calle y dense un paseo por Bembrive. Estaría bien que el señor Caballero, aunque no se atreva, se diese una vuelta por Bembrive y vea cómo está la parroquia, porque la parroquia es un clamor. Está llena de pancartas rechazando un proyecto propuesto por el Gobierno de España tras consensuarlo con el señor Caballero. Sé que el señor Caballero no puede asomar la cabeza por Bembrive, pero que lo intente, aunque sea así de incógnito, y palpe de verdad lo que allí se siente. Y al BNG he de advertirle que no se puede ignorar tampoco lo que reclama el conjunto del resto de la ciudad, una autovía digna para entrar y salir de Vigo. Como decía, la AP9 es una solución inmediata, pero no es definitiva. Hay que escuchar a Bembrive y esperamos que se atiendan todas sus alegaciones, pero no se puede obviar la demanda de que la ciudad quiere disponer de una conexión rápida y directa. Ya se lo dije en su día a ambos grupos, que la propuesta del PP es la más completa y la más coherente, porque el PP de Vigo defiende que se prolongue la A52 para ganar seguridad vial, mientras el BNG se opone. El PP de Vigo defiende reducir las afecciones y expropiaciones, mientras el PSOE vota en contra de las personas y no las tiene en cuenta en sus mociones. Y el PP de Vigo defiende levantar el peaje de la AP9 en el tramo Vigo-O Porriño. El señor Caballero rechaza exigírselo al señor Sánchez, Pedro Sánchez, después de exigírselo a un gobierno del Partido Popular. Les pido a ambos partidos que suplan sus carencias y se sumen a la propuesta que más beneficie a los ciudadanos de Vigo. Ten a palabra o Grupo Socialista para pechar o debate. El PP de Vigo, en boca de su presidenta, lo que defiende es la paralización de este proceso, de este proyecto. Y el PP de Vigo, en boca de su presidenta, lo que defiende es condenar durante más años a seguir por la A55 en vez de asumir un proyecto al que ya Feijóo dijo que no.
Mire, de salir a la calle, ustedes no pueden dar consejos absolutamente a nadie, y menos al alcalde de Vigo, que está en todos los sitios, a todas las horas y demás. Si salieran ustedes, mire, si salieran ustedes a la calle, posiblemente no dirían las cosas que dicen aquí en los debates que tenemos. Y ahora resulta que habla de cientos de miles que están a favor de no sé qué cuestión. ¿Sabe cuántos cientos de miles estaban en contra de que Aznar prorrogase el peaje del AP9 durante 25 años? ¿Sabe cuántos cientos de miles siguen pagando hoy un peaje que en julio del 2023 tendría que haber levantado Pedro Sánchez? Pedro Sánchez tenía que haber venido aquí a esta ciudad, aquí a Galicia, a levantar el peaje en el 2023. Y usted, como presidenta del Partido Popular de Vigo, y los que votan así, tanto aquí como en el Parlamento de Galicia, son responsables de que sigamos pagando durante 25 años. Mire, llevamos pagando 1 año y medio más de lo que debiéramos. Pero no es eso lo peor. Lo peor es que nos faltan 23 años y medio por una decisión política del Partido Popular. Por lo tanto, no nos hable de peajes y no nos hable de lo que ha propuesto el señor Caballero, porque el señor Caballero, desde el primer momento y siempre, lo que defiende él y este partido es la liberalización absoluta de todos los peajes del AP9. Ese que se cargó el señor Aznar. Por lo tanto, esta es la situación y ustedes se retratan aquí estando en contra de un proyecto que sí que va a solucionar el tema de la siniestralidad, que sí que va a situar a Vigo como una ciudad como lo que merece, porque es la única ciudad que no tiene conexión directa. Y en relación con la especial sensibilidad del Ministerio para atender las alegaciones que se puedan formular, no tengan ustedes ni los afectados ninguna duda, porque si usted siguiera el DOGA, en todo proyecto hay afectados, también los que publica la Xunta. Por lo tanto, el compromiso del alcalde para atender a los que lo puedan necesitar se mantiene y el ministro lo ha dicho. Por lo tanto, usted lo dijo, están en contra de este proyecto y van a votar en contra del mismo. Eso es lo importante. Finalizou o seu tempo, señor. Entendo que non admite as emendas presentadas, pois sometemos nos seus propios termos a votación a moción número 9 da orde do día. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por 17 votos a favor, 3 en contra e 5 abstencións. Pasamos ao punto 10 da orde do día, moción do Grupo Municipal Socialista instando ao Goberno da Xunta de Galicia a decretar a gratuidade dos aparcamentos do Hospital Álvaro Cunqueiro. Ten a palabra o Grupo Socialista. Bueno, pues seguimos defendiendo a esta ciudad, seguimos defendiendo a los que utilizan el Hospital Álvaro Cunqueiro, inclusive a los del área sanitaria de Vigo. Y es verdad que hemos debatido en muchas ocasiones esta cuestión, y hay que decirlo, el mes pasado así lo debatimos. Pero consideramos procedente volver hoy a traer esta moción, insisto, una demanda de viguesas y vigueses en la que hemos sentido que defendemos los intereses de la ciudad. Pero es que ahora hemos comprobado que también ocurre lo mismo en otros territorios y en otros territorios cercanos. Y como quiera que este grupo municipal es muy generoso, entendemos que en política es bueno rectificar. Es procedente cuando se atiende a los intereses generales. En los debates de este Pleno sobre este asunto, el Partido Popular siempre ha exhibido un argumentario. Del argumentario de sus jefes de Santiago, haciendo buena la posición contraria a Vigo, manifestada por el Gobierno de Galicia y cumplida a pies juntillas por este grupo municipal del PP. Y en este Pleno lo vuelven a hacer, porque no dan
un sí rotundo a la gratuidad del aparcamiento ni a la cesión del terreno para su realización. Presentan una enmienda y nos quieren alejar todavía. Pero, como decía, somos generosos y aquí hablaba antes la portavoz del Partido Popular de ofrecer una nueva oportunidad. Pues miren qué generosos somos que le ofrecemos una nueva oportunidad al PP de posicionarse en favor de los intereses de Vigo. Porque es muy posible que el irrelevante PP de Vigo no sepa lo que ocurre en Galicia, que no sepa lo que ocurre escasamente a 30 kilómetros de esta ciudad en Pontevedra y lo que podrían aprender de lo que allí ocurre. Porque en Pontevedra están en la misma situación que en Vigo. Tienen una remodelación del hospital, tienen un parking y el Partido Popular de Galicia castigando a los usuarios de ese parking de Pontevedra a pagar como en Vigo. Y hablaba de la generosidad porque resulta que el Partido Popular de Pontevedra, señoras y señores concejales del Partido Popular de Vigo, sorprendentemente sí se manifiesta a favor de que ese aparcamiento sea gratuito. Y a partir de ahí vienen las preguntas. ¿Cómo es posible que un partido que presume, aunque no es así, de tanta unión, tengan concepciones y votos tan diferentes? El Partido Popular de Pontevedra vota a favor de una moción del Partido Socialista en la que textualmente se pide la gratuidad del aparcamiento. Y el mismo PP de Vigo ha votado aquí en contra sistemáticamente, lo que resulta bastante incomprensible. Por eso la generosidad, por eso la oportunidad al PP de Vigo de estar a favor de los que teóricamente representan como hace el PP de Pontevedra. Bueno, el PP de Pontevedra no solo vota a favor de la propuesta del Partido Socialista, sino que llega mucho más lejos y le pide al alcalde de Pontevedra del BNG que sea como Abel Caballero en la defensa de la ciudad. Ustedes, que aquí en Vigo forman un entente cordial con el BNG, deberían aprender del portavoz del PP en Pontevedra. Seguro que les cuesta hacer lo que el portavoz del PP de Pontevedra pide, pero deberían hacerlo, porque es la constatación de que el alcalde de Vigo es el mejor ejemplo de la defensa de su ciudad y lo dice, insisto, una vez más, hasta el Partido Popular de Pontevedra. Hombre, que lo pudiera decir el PP de Sanlúcar de Barrameda pudiera achacarse a la distancia, pero el PP de Pontevedra, tan cercano, tan conocedor de lo que sucede a 30 kilómetros, es ciertamente relevante. Por lo tanto, una vez más, y recogiendo lo que es un clamor en esta ciudad y en toda el área sanitaria de Vigo, una vez más, y como decía el alcalde antes hablando del Mundial, trajimos anteriormente la moción y traeremos esta reivindicación tantas veces sea necesaria hasta conseguirla. A ver si coincidimos con el PP de Pontevedra. Gracias. Gracias, señor Fon. Ten agora a palabra o Grupo do BNG. Ben, moi bo día a todas e a todos. Efectivamente, señor Fon, estamos falando outra vez dun tema do que xa falamos o mes pasado e que xa aprobamos o mes pasado. Pero non é o único. Das 5 mocións que presenta hoxe aquí o Partido Socialista neste pleno, 3 son iguais ás que presentaron no mes de marzo. Unha preguiza sen límites, pero que é peor, unha falta de respeto absoluto por este pleno e pola cidadanía, por esas viguesas e eses vigueses que nós estamos representando aquí. O Grupo Municipal do Partido Socialista ten 19 concelleiras e concelleiros. Pode presentar 5 mocións cada mes e repiten un mes detrás de outro os mesmos temas e non son quen de entre todas traer a este pleno ningún tema novo. Por sorte, hoxe o portavoz municipal do BNG lle deixou unha boa retaíla de temas por si teñen pouca imaginación. En esta moción, ademais, sen rubor, co mesmo texto, exactamente o mesmo texto que o mes pasado, sin mover un punto nin unha coma. E ao mesmo tempo, o Grupo Municipal do BNG non nos permiten vostedes traer máis que unha única moción por cada pleno. E non permiten a ningún colectivo desta cidade, a ningún colectivo social que interveña aquí
nada máis que en momentos puntuais para aprobar declaracións institucionais e acaparan o total protagonismo do Pleno. Para qué? Para qué? Para amosar o seu desleixo e o seu desinterese, para convertir este Pleno nun instrumento máis de confrontación e de enfrontamento partidista estéril. Porque o único resultado que conseguen é o fastío e o desinterese da cidadanía pola política. Afastar a xente e alimentar ese mantra de que a política non serve para nada. Miren, esta lea na que están instalados, esa obsesión constante cos grupos da oposición, co que fan ou deixan de facer outros concellos nos que vostedes non gobernan. O único que fai é prexudicar a cidadanía de Vigo e que non consegue que ninguén resolva os seus problemas. Problemas que, lles lembro, non son nin deste concello, nin deste alcalde, nin do seu grupo. Son problemas desa cidadanía que está aí fora protestando neste momento ou aquí, neste salón de plenos, protestando neste momento. Son problemas reais que sofren os vigueses e as viguesas. E vostedes que gobernan teñen entre as súas competencias facer todo o que estea na súa man para axudar a resolver estas cuestións. Pero aquí estamos un mes máis falando outra vez do aparcadoiro, da gratuidade do aparcadoiro do Hospital Álvaro Cunqueiro, e un mes máis imos aprobar esta moción e o BNG vai votar a favor porque evidentemente nun mes non cambiamos de opinión. O BNG concorda que con esta demanda para que a Xunta garanta o aparcadoiro gratuito á veciñanza de Vigo. Nun hospital o que a grande maioría das persoas que se desplazan teñen que facelo no seu vehículo particular porque a rede de transporte público, tanto municipal como interurbana, non cobre esa necesidade nin de lonxe. Nin para pacientes, nin para familias acompañantes, nin para as traballadoras e traballadores do hospital que todos os días teñen que desplazarse a él, ao seu posto de traballo, no seu coche particular. Por iso, aparcadoiro gratuito no Hospital Álvaro Cunqueiro, sí, pero moito máis e mellor transporte público tamén. Para as veciñas e veciños de Vigo e para as veciñas e veciños doutros concellos de área sanitaria que tamén acuden ao hospital en coche por falta dun transporte público interurbano axeitado. Poder chegar en autobús ao hospital que teñen asignado é un dereito que as administracións deberían garantir. Para facilitarlles a vida ás persoas que teñen que acudir ao hospital, sexa desde a Guarda ou desde Tui, ou sexa desde a parroquia de Valadares ou de Beade, ou do punto máis afastado da nosa cidade. Pero tamén porque é imprescindible cambiar de vez o modelo de mobilidade que temos nesta cidade e neste país. Estamos nun momento no que compre un compromiso urxente de todas as administracións para loitar contra a contaminación e contra o cambio climático. Non podemos ollar cara a outro lado e facer como que este tema non vai con nós, porque sí, vai con todas e con todos nós. E todas as administracións con responsabilidade en mobilidade están directamente implicadas e son directamente responsables de que non contemos con servizos de transporte público axeitados. Xunta e Concello, Concello e Xunta teñen cada as súas responsabilidades e obrigas. Poderíamos falar, como fixemos o mes pasado, desa privatización do Hospital Álvaro Cunqueiro que promoveu a Xunta do Partido Popular. Poderíamos falar desa deixadez do Partido Popular cara a nosa sanidade pública. Pero o que facemos é presentar esta vez unha emenda para instar non só o Concello, senón tamén a Xunta a mellorar en o transporte público e tamén a accesibilidade ao Hospital Álvaro Cunqueiro cada administración no ámbito da súa competencia. Moitas grazas. Ten a palabra agora o Grupo Popular. Bo día de novo. Volvemos ao mismo. E con poucos días, non? O mes pasado terminábamos o último luns con unha moción igual que esta e falaba o voceiro do Partido Socialista de que era generoso. Será ese generoso que de 2019 está cobrando 1 millón de euros de IBI do hospital? Pois ten aí, sí, do IBI do hospital. Non? O IBI do hospital, 1 millón de euros que está recibindo o Concello de Vigo. Ben, vostede nos pide ahora a única modificación, porque como en Pontevedra aprobaron unha moción que non ten nada que ver co que usted argumentou, para nada, porque lea a moción e se dará conta de que non ten nada que ver. Non ten nada que ver. Os 4 puntos que teñen ali. Estamos ante un hospital de Pontevedra que está en ampliación, en construción, non é a realidade do de Vigo, e vostedes piden unha parcela que está
destinada á futura ampliación do Hospital de Vigo. E que antes a querían por cesión e agora pídena por compra. Queren comprala. Que queren? Importalle máis ter un aparcamento cando vostedes teñen a posibilidade de ter plazas de aparcamento nunhas parcelas contiguas ao aparcamento actual, o público que fixo o Concello, cando o propio hospital está ampliando instalacións de aparcamento para os seus empregados, que están aí nos seus, neste momento está cometendo esa ampliación, e vostedes volven a vir aquí a enredar. Pero para ocultar realmente o que é necesario nesta ciudad. Nos votaron, creo que nos votaron a todos, para falar en positivo, para intentar non ocultar as demandas que ten esta cidade. Esta cidade necesita un plan de mobilidade municipal, necesita que non estemos falando aquí de aparcamento. Estamos falando de aparcamento porque hai unha carencia do transporte público, porque a xente debería de utilizar máis. É mellorable. Non estamos dicindo que o transporte público, estamos a dicir que é mellorable o transporte público de Vigo. Que hai eivas. Pois, por exemplo, o carril bus. O carril bus non o deron implantado. Para ir ao hospital, nesa lanzadeira que hai, pois os condutores teñen que sortear outros usuarios porque o carril bus na Avenida de Castrelos e en este caso en Fragoso non se está utilizando. Porque é lamentable que un usuario do centro de saúde das Carneiras, que quedalle a 500 metros, non teña beira rúas. Que agora se vai a construir o beira rúas apoiándose no convenio de colaboración ca Diputación de Pontevedra. Iso é lamentable. É lamentable que un veciño de Valladares teña que baixar as travesas para ir en transporte público ao Hospital Álvaro Cunqueiro. Porque non só pensamos en urgencias, senón as consultas que hai. E antes falaba tamén da xente que ven de outros lugares. É unha oportunidade o aparcamento público que deben de ampliar con ter aparcamentos disuasorios nos axudaría a utilizar máis o transporte público. E como decía a compañeira do bloque, estamos obrigados a mellorar o transporte público. E vostedes siguen falando, e interurbano tamén, sí. E se houbera máis aparcamentos disuasorios, máis utilizaríamos o transporte público. Habría que facer moitas máis sendas peoniles. En definitiva, menos transporte privado e favorizamos o transporte público. É mellorable, seguimos aí. E olvídense desta liorta con esa parcela. Esa parcela, afortunadamente en Vigo, estamos xa pensando na ampliación dun hospital que é realidade. En Pontevedra aínda non é realidade. En Pontevedra non teñen aínda aparcamento gratuito. Están aquí. Aquí temos un aparcamento gratuito que fixeron vostedes. Aplaudimos, sí. Que é insuficiente, sí. Tiña no plan xeral 2.400, fixeron 400. No plan sectorial do Álvaro Cunqueiro había 4.000. Están construídas. Prioridade, os usuarios, os traballadores do Hospital Álvaro Cunqueiro. Esperamos que a próxima moción, non lle vamos a dicir o que teñen que facer, pero vostedes, pero que sea algo constructivo, para ver se temos a un plan de mobilidade municipal. Ten a palabra o señor Fon para pechar o debate. Vides que no descarte que volvamos a hablar de este tema, porque claro, decir usted que lo que venimos es a enredar, cuando de lo que se trata es de un auténtico copago a la sanidad, debería ir usted a la puerta del Hospital Álvaro Cunqueiro del aparcamiento y contarle que los socialistas vienen a enredar porque pretenden la gratuidad del aparcamiento. La verdad es que tuvo mejores argumentos en otras ocasiones, pero claro, ya el argumento que me ha matado es que usted arranca diciendo que le hacemos pagar el IBI a una empresa privada. ¿Está usted a favor de que a las empresas privadas no le cobremos el IBI? ¿Están ustedes 5 a favor de eso? Porque aquí es donde es la demostración de que ese hospital es privado.
de que no paga la Xunta de Galicia el IBI. Claro, lo paga indirectamente por la forma en la que hicieron ese hospital. Por lo tanto, señor Benavides, esto es un auténtico despropósito. Aquí hay un problema conceptual y es que ustedes están con el mantra de la confrontación y que ustedes están permanentemente con el mantra de que nosotros repetimos las reivindicaciones que quieren los ciudadanos. Pero como ustedes coinciden en esa posición y nosotros tenemos esta misma y la vamos a mantener, ¿qué ocurre? Que cuando llega mayo de cada 4 años, ustedes quedan en 4 o 5, el BNG estuvo fuera de esta corporación y hoy tiene 3 concejales y esta es la realidad. Por lo tanto, la democracia dice que lo que traemos aquí se corresponde con lo que los ciudadanos realmente quieren. Por lo tanto, miren, lo traeremos, insisto, una vez y otra, las que sean absolutamente necesarias. Tema del transporte, se va a hablar en la moción a continuación. Este Gobierno ha mejorado sustancialmente el transporte público en esta ciudad. Este Gobierno, sí, ríase. Este Gobierno se ha opuesto al intento de la Xunta de Galicia a que desde Vigo se pagara a todo el mundo, no haciéndose responsable de lo que es el transporte que le corresponde a la Xunta de Galicia. Pero hay algo más. Les recuerdo que la concesionaria de transporte viene de cuando ustedes gobernaron y me quieren contestar qué mejoras hicieron, ¿sí? ¿Qué mejoras hicieron el Partido Popular con la alcaldía y qué mejoras hizo el BNG con la alcaldía sobre el transporte? Absolutamente nada. Pero va a llegar una gran noticia y precisamente cuando nos corresponde a nosotros, el transporte público en esta ciudad tendrá una concesión moderna, ajustada a las necesidades, porque nosotros sí que actuamos. Y ustedes cuando gobernaron no actuaron ni unos ni otros. Muchas gracias. Gracias, señor Fon. Sometemos a moción do punto número 10 da orde do día. Votos a favor? Votos en contra? As enmendas, na súa intervención quedou claro que non son aceptadas, pero lle pregunto, acepta as enmendas? Non acepta as enmendas, por lo tanto, someto de novo a votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Queda aprobada por 20 votos a favor e 5 en contra. Pasamos agora a parte do control do Pleno Municipal, apartado tamén de mocións, no punto 11, moción do Grupo Municipal do BNG pola remunicipalización do servicio de autobús urbano en Vigo. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Só por parte de alguén que non utiliza nunca o servizo de bus desta cidade, como o señor López Fon, se pode afirmar que se ten mellorado o servizo. Mire, señor Fon preguntaba antes que melloras se acometeron durante o único período no que o BNG tivemos responsabilidades en materia de mobilidade que é 99-2003. Si vostede fose usuario, tería unha tarxeta verde que agora converteron en tarxeta Pas Vigo, que se creou grazas ao Bloque Nacionalista Galego. Vería como, para alén do bono estudante, se implementaron prácticamente a totalidade das bonificacións que hoxe existen na nosa cidade, que se implementaron as principais liñas de circulares. E, ademais, algo moi importante, non é que o diga o BNG, é simplemente ir ao histórico e ver como esa política en favor dunha mobilidade alternativa o que se traduciu é que, ofrecendo máis e mellor servizo, aumentou o número de viaxeiras e viaxeiros. E un recordatorio, señor Fon, o prego que rexe a día de hoxe o servizo de bus urbano foi aprobado co voto de calidade dun alcalde do Partido Socialista. Foi aprobado por vostedes, como ente veciñal en contra e, dende logo, non co apoio do Bloque Nacionalista Galego. E o que traemos hoxe o BNG a este pleno é a proposta de avanzarmos cara a unha mobilidade alternativa que pivote nunha mellora sustancial do transporte urbano da cidade a través da remunicipalización dun servizo que é esencial, de obrigada prestación por parte do Concello e que ademais é un servizo esencial para millares de viguesas e de vigueses. Nese sentido, a nosa moción recolle 2 acordos. En primeiro lugar, que se desista do procedimento de licitación pública que ven de ser anunciado para tramitar unha nova concesión privatizada cun aumento de casi un 90% no custe de explotación dese servizo que algún día terán a ben explicar e que o Concello de Vigo
por contra, constitúa unha empresa pública municipal de transportes co obxectivo de asumir a xestión deste servizo público esencial. Unha empresa como as que xa existen noutras cidades, algunhas delas que remunicipalizaron o servizo por impulso de gobernos do Partido Socialista. En segundo lugar, volvemos demandar a convocatoria urxente do Consello Sectorial de Transportes do Concello de Vigo que leva sen se reunir dende 2019 para que nel se informe das conclusións dese presunto fantasma estudo técnico sobre a demanda do transporte urbano que contrataron e que ben pagaron como base para poder debater e definir de maneira participativa as condicións nas que debe funcionar o autobús urbano nos vindeiros anos. Con esta iniciativa, o BNG o que pretendemos é que evitar que Abel Caballero volva a hipotecar a cidade por 10 anos máis cunha xestión privatizada do bus urbano que xa se demostrou un pésimo negocio para o interese público e da que a única beneficiaria foi a empresa concesionaria. Non podemos permitirnos 10 anos máis cun servizo de bus insuficiente e deficiente como o que padecemos a veciñanza de Vigo, polo menos aquelas e aquelas que usamos o autobús. Con 250 frecuencias diarias menos dende a pandemia, coa supresión de liñas como o C2, o N2, a N3 e unha planificación deficiente que causa longas esperas e cabalgamento de buses nas paradas, con horarios arbitrarios despois de impoñeren as frecuencias variables en función dos intereses da empresa e non das necesidades cidadás, cun mapa de liñas obsoleto que non conecta adecuadamente os barrios e parroquias nin tampouco servizos públicos esenciais como hospitais, como campus universitario, polígonos industriais e no que a intermodalidade é prácticamente imposible sen estar integrado ademais no transporte metropolitano, cun servizo de bus nocturno absolutamente insuficiente e todo isto, señor Fon, co billete máis caro de todas as cidades galegas, mesmo tendo en conta o custo das bonificacións. Miren, a mobilidade é un factor central e estratégico que define o modelo de cidade. As viguesas e vigueses merecen e queren unha cidade máis habitável, máis sustentável e verde, moito máis verde. E nese camiño é fundamental garantir un servizo de bus urbano á altura dunha urbe de 300.000 habitantes e 110 km cadrados que é a maior cidade do noso país. Un servizo de bus que sexa unha alternativa real ao uso do coche particular. E por iso, o BNG o que defendemos é que se aproveite a oportunidade histórica que supón a fin da concesión de Vitrasa para avanzarmos na mellora do servizo de bus con máis frecuencias, cun novo mapa de liñas, optimizando os tempos de traxecto, abaratando o billete e implementando novas bonificacións e con medidas que prioricen a accesibilidade, a intermodalidade e a sustentabilidade. Hoxe, o Partido Socialista e tamén o Partido Popular teñen que escoller co seu voto. Teñen que optar entre prolongar 10 anos máis a agonía dun autobús urbano que non atende as necesidades da veciñanza ou dotarmos Vigo dunha empresa municipal de transportes que ofreza un mellor servizo público para todas e para todos. Ten agora a palabra o Grupo Popular. Grazas, presidenta. Señor Fon, hai que manter a mentira custe o que custe. Se por algo se define a día de hoxe o servizo de Vitrasa é pola súa ineficacia, ben o debería saber, que é justamente o contrario do que debe ser o transporte público urbano. Pero o certo é que levamos anos asistindo a un progresivo empeoramento, con recortes de viaxes e liñas e unha nova planificación de frecuencias que afecta nomeadamente as parroquias viguesas que fican abandonadas. E aínda por riba, fora do transporte metropolitano, a diferenza de outras cidades galegas, moitas delas gobernadas ou algunha delas gobernadas polo Partido Socialista. Consecuencia de todo isto, pois que cada vez son menos os vigueses que se suben ao bus, tal e como acreditan os datos, porque este non lles é útil. Algo que, por desgracia, non parece importarlle o máis absoluto á empresa, xa que logo o Concello pasa a chequera pola perda constante de viaxeiros que ten alegando o xa famoso reequilibrio económico financiero, tal e como temos asistido nos últimos tempos. É aí onde entra este goberno municipal, que é o máximo responsable de permitir esta situación ou non actuar diante dos constantes incumprimentos do prego de condicións cando esta é a súa obriga e competencia por ser titular deste servicio. Mais todo o contrario, cando no ano 2020, incumprindo a súa palabra, prorrogaron a concesión 5 anos máis, mantendo así un transporte urbano absolutamente desfasado que non cumpre mínimamente coas necesidades da nosa cidade en pleno século XXI.
e co billete máis caro de Galicia e dos que máis de España. Unha prórroga que ninguén discute da súa legalidade, pero que está detrás de toda esta desfeita acontecida dende entón e que nos ten costado unha millonada o peto dos vigueses. 5 anos, por certo, nos que este goberno municipal non foi quen de preparar en tempo e forma o novo concurso para cumprir desta volta así coa imperiosa necesidade de renovar a concesión. E agora nos veñen con que aínda necesitan medio ano máis, ou sabe Dios canto tempo máis. E, mentres tanto, a máis absoluta das opacidades, como con todo o que rodea a Vitrasa. Cal é o motivo polo que este Concello non fai público o estudo técnico sobre a demanda do transporte urbano colectivo? Que teñen que ocultar? Acaso temen que os vigueses coñezan os plans para o transporte do futuro? Se cadra esa debería ser a meta, o obxectivo. Ao fin e ao cabo, eles, mellor que ninguén, coñecen as súas necesidades. Así que, máis unha vez, nos pedimos aquí este grupo municipal formalmente acceso ao devandito estudo. En ese sentido, concordamos coa necesidade tamén de convocar o Consello Sectorial de Transportes para abordar este asunto. O pouco que sabemos é que o novo servicio vai de custar ás arcas municipais ao redor de 45 millóns máis o ano, un 90% máis do que actualmente. Pero o que descoñecemos é se ese incremento absolutamente exponencial está justificado polas posibles melloras que poida presentar o mesmo. Xa que logo nos pensamos que aquí falta moita luz e moitas explicacións aos vigueses sobre como vai a ser o novo prego que regule o servizo da man da nova concesionaria. Si é que ao final hai unha nova concesionaria. Non sei se me explico. En todo caso, aquí nos discrepamos do bloque, porque o problema real non é quen xestiona o servizo, senón como se xestiona o servizo e cal é o papel que ten que xogar o Concello. Porque este Concello ten a capacidade, a competencia e máis a obriga de supervisar e controlar as empresas concesionarias. E mesmo de sancionalas ou incluso das intervir chegado o caso e as circunstancias. Falar dunha remunicipalización porque si, sen ter estudiado antes as consecuencias dese cambio de modelo é cando menos atrevido e non responde máis que a unha posición única e exclusivamente ideolóxica. Miren, neste mesmo pleno en decembro do ano 2023 nos posicionamos a favor da súa proposta de encargar un estudio obxectivo e independente sobre esa posibilidade. Pero certo é verdade que este goberno local non fixo nada. E vostedes chegan hoxe aquí a pedir que a estas alturas da película se desista da licitación anunciada e se constitúa unha empresa pública da noite para o día. É dicir, o bloque que tanto critica a inacción deste goberno municipal e a súa desfeita co transporte público pretende agora que se faga cargo directamente do mesmo. Un goberno que ni tan sequera é capaz de sacar adiante unha sope en tempo e forma e todos sabemos como xestiona servizos como os dos bombeiros ou as traballadoras sociales. Iso sí que sería hipotecar o servizo de cara ao futuro. É verdade que hai cidades en España que operan o seu transporte público dende unha empresa municipal, mas tamén que son as menos. E tamén é verdade que en Vigo o transporte de autobús urbano xa naceu baixo un modelo concesional. Acaso ten este Concello capacidade de asumir a día de hoxe ese servizo e os seus traballadores? Onde están os informes que justifiquen ese novo modelo e que vai a supor unha maior eficiencia e abaratamento do servizo para as arcas municipais. Ese tan boa é a remunicipalización porque en Santiago apostan de novo por unha concesión. Por certo, ali sí teñen unha empresa municipal e aínda así o servicio e os autobuses deixan moito que desexar. En todo caso, hai que partir do feito de que a colaboración público-privada non é mala per se, e ten tamén bondades, como a de aproveitar a experiencia e a eficiencia que ten unha empresa nun determinado sector do que carece a administración pública. Xa que logo nos entendemos que ese non é o fondo do debate, senón a calidade do servizo. E iso ten que ver co como e non co quen. Mais nada, moitas grazas. Ten a palabra o Grupo Socialista. Grazas, presidenta. Bueno, estamos nunha moción do BNG que pensa que sigue estando na época en que había unha folga convocada con un xeito totalmente político que coincidía cunhas eleccións e hai que lembrarlles que cas eleccións municipais cunha folga salvaxe convocada no transporte público este goberno está aquí con 19 concelleiros. É certo que se quita unha licitación agora despois dunha prórroga totalmente legal aprobada e avalada polos tribunais despois dunha pandemia terrible que levou o transporte a nivel global en todo o mundo a baixar o 0% de ocupación. O 0% de ocupación en todo o mundo. E vamos hacia un modelo de cidades totalmente habitable, máis sostible, porque xa le vamos facendo cas humanizacións e co Vigo vertical. É o único que le vamos facendo de dai 17 anos. Mire,
Cando vostedes falan de remunicipalizar, en donde? Como en Santiago que teñen unha concesión caducada dende o ano 2016, ya tumba un tribunal e ora volven a sacar a licitación. Ou en Pontevedra, que teñen obrigación de ter transporte público e o único que fan é unha concesión privada de transporte interurbano da Xunta de Galicia. Ou é que vostedes son o bloque de aquí e o bloque de alá? Hai diferentes bloques. Vamos, mire, minten cando falan a existencia dunha precariedade das condicións de personal. O mellor convenio de Galicia, con moita diferencia, non dos transportes urbanos, de todo o transporte público de Galicia. Con moita diferencia. Ora, trasládenlle vostedes aos traballadores que ca remunicipalización terían unha suba dunha prestación legalmente establecida, un 2,5% como marcan os orzamentos do Estado. Eso non o dicen. Vostedes minten de seguido. Minten cando falan dun mapa de liñas que non conecta adecuadamente o conxunto da cidade. Saben cantos kilómetros de liñas hai? Ni siquiera preguntaron. 600 kilómetros de líneas de autobús urbano en Vigo. De aquí a Madrid. En liñas. Minten cando falan dunha cobertura insuficiente no servicio nocturno. Se dan conta que no mes pasado, no mes de marzo, se batiu o récord nos búhos, nos autobuses nocturnos. Minten cando din que se ten que integrar no transporte metropolitano da área de Vigo. Entón, o que vostedes digan, non mintan aí e digan que o que queren é que os cidadáns de Vigo paguen os billetes dos cidadáns de fora de Vigo que veñen á cidade. Por que non o dicen? Por que non dicen eso? Mire, estamos con un contrato donde se vai a devolver o servicio de titularidade municipal, é un contrato de servicio municipal, é un contrato donde o Concello decide que é un Concello con unha licitación pública, un contrato con unha licitación pública que ganará Vitrasa ou non, señor Martín, ganará quen gane, donde se presten servicios e as empresas generar economías de escalas, que sustenten recursos, que servicios centralizados e con menos custe que un servizo privado municipal. Con moito menos curte. Se vai a transformar a frota de vehículos, se van a mellorar liñas, recursos, infraestructuras, e todo isto, como non pode ser de outra forma, corresponde a unha xestión pública, municipal, xa é unha xestión municipal, mantendo o Concello en todo momento a titularidade do servizo, tomando dende o goberno todas as decisións que poidan afectar a cidadanía, o establecemento dos precios, o establecemento de novas líneas, establecemento de paradas, frecuencias de líneas. Todo decide o goberno municipal. Non mintan, señor Iglesias. Non o decide unha empresa. Todas as decisións son avaladas ou teñen que ser aprobadas polo goberno municipal. Ese é un contrato de servicios, é o que se vai a aprobar en cunha licitación pública de moitas empresas. Pero, sobre todo, donde vostedes gobernan, non remunicipalizaron ningún. Debe de ser o bloque de Castilla-La Mancha. Gracias. Gracias, señor Pardo. Ten agora a palabra para pechar o debate o grupo. Eu sei que lles custa entender algo tan básico en democracia como que alguén defenda o que leva no seu programa de goberno. O Bloque Nacionalista Galego en Vigo defende, tal e como defende o programa marco do BNG no conxunto de Galiza, a xestión directa dos servizos públicos esenciais e, neste caso concreto, a remunicipalización do servizo de transporte de Vigo. Nós sabemos que a súa política é outra. Son os campións das privatizacións. Vostedes conseguiron que 2 de cada 3 euros do orzamento municipal vayan parar aos petos das empresas privadas, sin fiscalización, con pura e dura barra libre para que fagan e desfagan o que queiran. Por eso, nos últimos 5 anos, vostedes a Vitrasa lle entregaron 50 millóns de euros entre indemnizacións, o reequilibrio e as bonificacións das tarifas
das tarifas bonificadas. Revise, señor Pardo, que a veces convén. Ademais, aquí se dá o paradoxo de que Vitrasa declara que ten un coste de explotación de 24 millóns de euros ao ano. É importante que as viguesas e os vigueses saiban que custa o servizo prestalo 24 millóns de euros e o Concello de Vigo bonifica as tarifas coa tarxeta Pas Vigo por importe de 12 millóns de euros. Que mal negocio para Vitrasa, non? Que mal negocio para Vitrasa. E vostedes, efectivamente, aprobaron unha prórroga técnica. O señor Pardo defendeuna aquí en plena pandemia. Claro, non se podía cifrar, o horizonte económico era difícil, tal. En 5 anos non foron capaces de elaborar uns pregos. Son, dende logo, campións da xestión na licitación pública. E en relación ao Partido Popular, dende logo aí sí que hai unha escolla ideolóxica, que o Partido Socialista de Abel Caballero en Vigo suscribe. Vostedes, mire, é tan público o servizo de bus urbano en mans de Vitrasa como o Hospital Álvaro Cunqueiro en mans da UTE, que é a súa concesionaria. Son exactamente igual de públicos, exactamente igual. Entón, claro, hai unha escolla ideolóxica que o Partido Popular é moi amigo... Perdone, que lle vou dar un segundo máis. Prego que non interrumpan a quen está falando, ten dereito a expresar a súa opinión. Bueno, pero é normal que se revolvan porque a verdade incomoda. É normal que o Partido Popular, que ira unha xestión privatizada, son os amigos, o goberno galego amigo de Monbús no transporte por estrada neste país, cos nefastos resultados que ten para a cidadanía de Galiza, non? E, mire, señores e señoras do Partido Popular, nos propoñemos isto como levamos anos a propoñer, pero agora coa fortaleza de que é o momento. É o momento porque finaliza a concesión, é o momento porque finaliza a prórroga, é o momento porque o propio goberno municipal recoñece que non vai licitar antes do mes de xaneiro do ano que ven. É o momento porque o Concello de Vigo conta con 191 millóns de euros de remanentes e porque a fin da prórroga desa concesión vai reverter a público algúns medios que son importantes que xestiona a actual concesionaria. E nós, o BNG, non creemos que Vigo teña menos capacidade que Valladolid, que Granada, que Logroño, que Iruña, que Xixón, que Oviedo, que León, que son concellos, algúns deles, con moita menos poboación que Vigo e con infinitamente menor orzamento municipal a hora de xestionar un servizo de bus urbano que este á altura das viguesas e dos vigueses e non este mal negocio para a cidade e, dende logo, excelente negocio para a Vitrasa. Señor Pardo, non ten a palabra. Si todo se vai a aclarar moi pronto, señor Pardo, todo vai a quedar aclarado moi pronto. Así que non perdamos o tempo, iso vamos a someter a moción a votación. Sometemos a votación o apartado 11 da orden do día da parte de control. Votos a favor da moción do Grupo Municipal do BNG? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada por 17 votos en contra, 3 a favor e 5 abstencións. Pasamos agora ao punto 12 da orde do día, moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a retirada da medalla da cidade da expresidenta da ADIZ, doña Isabel Pardo de Vera. Ten a palabra o Grupo Popular. Sí, gracias. Buenos días. Humillación, vergüenza y deshonra para Vigo. Esto es lo que supone que Isabel Pardo de Vera mantenga la medalla de oro de nuestra ciudad. Una medalla que le regaló, y digo bien, regaló a Abel Caballero sin haber demostrado absolutamente nada para merecerla. Una medalla, por tanto, que nunca debió de tener. Ella misma reconoció que no era un premio al trabajo hecho por Vigo, sino un recordatorio de todo lo que le quedaba por hacer. Un auténtico despropósito y una auténtica desfachatez. Porque además fue cesada apenas 4 meses después de recibirla. Por tanto, Abel Caballero le concedió la medalla de oro de Vigo sin merecerla y sin haber hecho nada por Vigo, absolutamente nada. Una medalla, por cierto, que se le otorgó con el voto en contra de toda la oposición y por simple oportunismo político. Y ahora se demuestra. Pero lo peor llegó después. Lo estamos descubriendo ahora. Y es que la señora Pardo de Vera, cuando recibió esta medalla, no estaba trabajando por Vigo, sino que estaba en el epicentro de la presunta trama corrupta que rodea al exministro Ábalos y al presidente del Gobierno, su jefe, el señor Pedro Sánchez. Pardo de Vera, según la UCO, estaba involucrada de lleno en el llamado caso Coldo, que ya es el caso Ábalos y seguramente acabe siendo el caso Pedro Sánchez. Se apunta a que participó de forma activa en la contratación, abro comillas, irregular y caprichosa de Jessica Rodríguez, pareja en ese momento de Ábalos en varias empresas públicas.
Según dice el sumario, llegó a recibir una foto de Jessica en ropa interior para poder ser reconocida en la falsa entrevista a la que iba a ser sometida. Pero eso sí, seguro que todo de forma muy feminista. Un orgullo para ustedes, seguro. Y como resultado de todo esto, Jessica fue contratada por el INECO, donde estuvo en nómina durante casi 2 años, y después también por Traxatec, durante otros 6 meses. Tiempo en el que cobró un sueldo sin tan siquiera acudir a su puesto de trabajo y sin hacer absolutamente nada, tal y como ella misma reconoció delante del juez. Quizás también esto les suene a ustedes, pero aquí en Vigo también pasó eso de cobrar sin trabajar, como le pasó a la cuñada de la señora Carmela Silva. Si es que en el fondo son ustedes unos pioneros en su partido, eso desde luego no lo niego. El escándalo es de tal magnitud que hace unos días conocíamos que el Tribunal Supremo ve indicios de delito en la actuación de la señora Pardo de Vera, remitiendo la causa a la Audiencia Nacional. De hecho, parece que este es el único motivo por el que de momento aún no está imputada, ya que al no estar aforada no es competencia del Supremo. Un escándalo, el de la pareja de Ábalos, que no es ni mucho menos un caso aislado, sino que forma parte de una trama de corrupción política mucho más amplia y que salpica de lleno al gobierno de Pedro Sánchez. Y Jessica no fue la única, porque además de ella ya se sabe que había al menos 4 más. Jessica, Claudia, Andrea y Nicole. Y esto de momento, porque todo apunta a que van a ser muchas más. Menuda agencia de colocación tenían ustedes montada en el gobierno, o tienen ustedes, a saber cuántas personas más tienen enchufadas cobrando un sueldo público sin ir a trabajar. Y después van acusando a los demás de machismo y dando lecciones de feminismo. No me quiero imaginar qué habrían dicho y qué habrían hecho si esto le pasa a otro partido político. Pero esta humillación no acaba aquí. Y es que el señor Abel Caballero le ha puesto a la trama corrupta la alfombra roja en Vigo y ha recibido a bombo y platillo y con todos los honores a lo más granado de esta trama, al señor Ábalos. Al señor Ábalos. Mire cómo están aquí muy sonrientes los dos, firmando en el libro de honor del Concello de Vigo. Una vergüenza para la gente de Vigo y los vigueses que esta firma aún siga en este libro. Esta hoja había que arrancarla, desde luego. O también paseando por el Concello, como si no pasara nada. Y si ampliamos la foto, ¿a quién podemos ver aquí? Un poquito más amplio. Al mismísimo señor Koldo Izaguirre. Koldo Izaguirre con las puertas del Concello abiertas. ¡Qué vergüenza! O también podemos ver a Rubén de Aldama, hermano de Víctor de Aldama. Y es que Abel Caballero ha agasajado al señor Ábalos como si fuera Jesús entrando en Jerusalén, con todos los honores. Y por decoro a este pleno no voy a explicar aquí a qué se dedicaban estos sujetos. Por cierto, a los pocos minutos de estas fotos, Ábalos anunció que anulaba la prolongación de la autovía A52 en túnel hasta Vigo, una actuación anunciada por Mariano Rajoy escasos meses antes, a través de un plan extraordinario. Ábalos dijo que iba a hacer vía presupuestos y 7 años después ya ven ustedes cómo estamos. Sin presupuestos, sin autovía hasta Vigo, sin túnel y con la A55 hecha añicos. Todo esto hace que sea absolutamente incompatible que Isabel Pardo de Vera mantenga la condición de medalla de oro de Vigo. Por tanto, instamos al Gobierno local a iniciar el proceso para quitarle esta medalla. Muchas gracias. Él también dijo eso. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Recoñezo que causa pudor ter que intervir neste punto da orde do día. En primeiro lugar, porque evidencia que o Partido Popular ten declinado ofrecer unha alternativa política para a cidade de Vigo, para a maior cidade deste país, e por iso se dedican basicamente a 2 cousas con desigual intensidade en función do seu singular sentido de oportunidade. O Partido Popular de Vigo basicamente desempeña na defensa cerril da política de abandono e de maltrato que aplica a Xunta do Partido Popular en contra da nosa cidade dende o ano 2009. A iso están a tempo completo. Pero de cando en cando, a tempo parcial, se dedican a se converter, a se erixir en importadores e importadoras das batallitas madrileñas da peor política da que está a dar mostra, infelizmente, a escena estatal. Miren, causa rubor, que non pudor, causa rubor, que o Partido Popular de Vigo se atreva, inda que sexa de maneira velada, a se abandeirar na loita contra a corrupción.
O Partido Popular da Gürtel, o Partido Popular da indemnización en diferido de Bárcenas, o Partido Popular da Púnica e os seus escándalos ben pouco decorosos, o Partido Popular de Palmarena, o Partido Popular da Brugal, o Partido Popular de Lezo ou da Kitchen, o Partido Popular da Policía Patriótica. É o mesmo que se atreve aquí a facer causa grandilocuente dun escándalo que existe, mas que tamén hai que dizer non ten sustancia judicial até o momento. Non? Miren, en 2022 este pleno acordou só cos votos do Partido Socialista e co rexeitamento claro e firme do BNG outorgarlle a medalla da cidade a Isabel Pardo de Vera, que en realidad era un agasallo, unha mostra de boa vontade, un exercicio de mansedume co goberno español de Pedro Sánchez para, de alguna maneira, pensaría Abel Caballero, permítanme a elucubración, poder avanzar na reconciliación despois de abandonada a vía do fracasado susanismo pola vía interna e para ver se iso permitía ser restituído polo líder estatal do seu partido. É unha evidencia, dixémolo naquel debate, de como vostedes, como o Partido Socialista, utilizaba a propia institución democrática municipal como se fora un elemento ao servizo do seu partido. Teñen un serio problema con esa concepción absolutista da democracia en diferenciar a institución, a cidade, de vostedes mesmos, de vostedes mesmas. É algo que aqueixan, por iso a cada crítica, a cada alternativa, a cada disenso, a súa única réplica é o resultado electoral, como se houvese 82.000 viguesas e vigueses que estiveran de acordo co que acaba de dicir, por exemplo, o señor Fon en relación ao transporte urbano da cidade. Miren, nós dixemos que non porque ademais non había motivos para dar esa concesión a unha secretaria de Estado que era exponente dun Ministerio de Transportes nesa altura que se estaba caracterizado por algo era pola súa nefasta xestión en relación á necesaria e imprescindible mellora da conexión ferroviaria de Galiza, singularmente de Vigo. Esa secretaria de Estado que facía parte dun Ministerio que non garantía a saída sur no ano 2030, que non quixo acometer a mellora do tren de media distancia e que tivo atrevemento en resposta a unha interpelación do noso deputado no Congreso, Néstor Rego, de dicir que Vigo non necesitaba tren de cercanías porque xa tiñamos tren de media distancia. Pasáballe a aquela ministra o mesmo que lle pasaba ao señor Fonco, o transporte urbano, nunca o debeu utilizar o tren de media distancia en Galiza para afirmar tal cousa. E é por iso que o BNG nos opuxemos e votamos en contra desa medalla da cidade, exixindo, como levamos anos a exixir, unha modificación, unha reforma do regulamento de honras e distincións da cidade que impida que ningún goberno, ningunha maioría absoluta de ninguén se apropie para sí dos recoñecementos, das honras, das distincións que deben ser de toda a cidade e para toda a cidade. E vostedes dixeron reiteradamente que non. Mais, mire, o Bloque Nacionalista Galego non podemos apoiar esta moción do Partido Popular porque coincidimos con que a señora Isabel Pardo de Vera nunca debeu recibir a medalla da cidade de Vigo, pero non coincidimos polos motivos que esgrime o Partido Popular de maneira, me van permitir ser generoso, demagóxica, hoxe neste pleno, para retirarlle esa distinción. Nós creemos que nunca a debeu ter. Do noso voto non a obtivo e, dende logo, o que sí que non vamos facer é participar desta ceremonia bochornosa na que o Partido Popular xoga ao que vostedes no Partido Socialista tamén coñecen ben que o todo vale. Ten a palabra o Grupo Socialista. Gracias, presidenta. Confieso públicamente que padezco de vergüenza ajena, pero usted, señora Beijón, de los episodios que he tenido en mi vida de vergüenza ajena con la intervención que ha hecho ahora mismo, ha superado todo lo imaginable. Da vergüenza que un concejal elegido en la ciudad de Vigo haga la intervención que usted acaba de hacer. Es usted un auténtico carroñero. Es el mejor ejemplo de lo que representa hoy el Partido Popular utilizando la política del fango. Es usted y su intervención el mejor ejemplo de que la gente esté harta de políticos como ustedes. Es una auténtica vergüenza escuchar en el órgano de la soberanía popular de esta ciudad la intervención que usted acaba de hacer. Es una moción carroñera. Es usted un carroñero. Se permite decir como única argumentación, se apunta
Pero ¿quién apunta y qué apunta, señora Beijón? Pero qué vergüenza es esta de utilizar y qué vergüenza es esta de estar al margen de la ley. Es usted el equivalente al más extremo líder de extrema derecha. Yo creo que debería de cambiar la afiliación y pasarse a Vox. Mire, si lo que pretendían era que aquí sacáramos a pasear todos los casos de corrupción del Partido Popular, yo no le voy a entrar a usted en esto, porque los conocen ustedes, porque los conoce la ciudadanía y porque el Partido Popular es el único partido condenado por corrupción, que ha ganado elecciones por esa corrupción y que fue desalojado del Gobierno central precisamente por eso. Yo vengo aquí a hablar de política y aquí todas las distinciones que se han dado en este pleno están justificadas. Todas las distinciones y los méritos que se han dado es porque se han obtenido. Ya me contará qué méritos tenía la Virgen cuando el ministro del Interior del Partido Popular le dio una medalla honorífica. Ya me lo contará usted en la contestación. Pero mire, hablando de política, claro, a ustedes les molesta el caso de la señora Pardo de Vera. Claro que sí, le molestan los méritos que argumentamos aquí para dar la medalla de la ciudad. Ustedes ya no soportaron lo que había hecho la señora Pardo de Vera, por esta ciudad, porque la señora Pardo de Vera, en sus 3 años como presidenta de ADIP y en el año y medio como secretaria de Estado para la Movilidad, entendió las necesidades de esta ciudad. Entendió las necesidades que no había atendido Ana Pastor y Mariano Rajoy. Claro que lo entendió y se lo voy a repetir. Contribuyó al impulso ferroviario de la ciudad, impulsora del AVE directo Vigo-Madrid por Cerdedo, impulsando el estudio hidrogeológico que está en el origen de la situación en la que hoy estamos avanzando en el AVE directo Madrid por Cerdedo, cuestión que ustedes no hicieron. Impulsó la salida sur y conexión de alta velocidad con Oporto, poniendo en valor la Eurorregión. La estación de Vialia, claro, aquel día fue muy malo para ustedes. La inauguró la señora Pardo de Vera, porque engrandeció la estación de Vialia, la que había empequeñecido Ana Pastor y la que había retrasado Ana Pastor. La senda verde de la que disfrutamos hoy es producto de los muchos acuerdos que este concello consiguió con ADIP cuando la señora Pardo de Vera era presidenta de ADIP. También la autovía 52, que tanto les molesta. Todo eso son méritos. El resto es basura. El resto es estar al margen de la ley, de no respetar la presunción de inocencia. Yo no le deseo a usted que alguien en el futuro haga una intervención dirigida a su persona si alguien apunta que el señor Abeijóo hizo no sé qué. Por lo tanto, miren, el Partido Popular no puede pretender, claro, que le diéramos la medalla ni a Ana Pastor ni que le diéramos la medalla a Mariano Rajoy. Evidentemente se la teníamos que dar a quien contribuyó por el impulso ferroviario de esta ciudad, porque durante los 7 años que gobernó el Partido Popular y Mariano Rajoy fue ciertamente lamentable y no se hizo absolutamente nada. Mire, esta moción les retrata a ustedes como carroñeros de la política. No respetan ni la ley ni la dignidad personal. Debería de renunciar a los 3 minutos que le quedan, debería de volver a ver el vídeo de la intervención que ha hecho y darle vergüenza, porque creo que es el peor ejemplo. Gracias. Muchas gracias, señor Font. Para rematar o debate, ten a palabra o Grupo Popular. Sí, gracias. Bueno, lamentamos que el BNG no apoye esta moción por motivos, por lo que vemos, únicamente políticos. Una moción que tiene como único fin restituir el honor de la figura de la Medalla de Oro de Vigo. Y, señor Font, yo entiendo que ustedes vean normal que se contrate a una persona en una empresa pública o en una concesionaria únicamente para cobrar sin ir a trabajar. Aquí en Vigo ya pasó, lo dije antes. Lo saben ustedes muy bien con la cuñada de la señora Carmela Silva, recuerdo. 2 condenas por corrupción y un alto funcionario de ayuntamiento, militante del PSOE, por cierto, que está ahora mismo en la cárcel. Una auténtica vergüenza. O que se enchufe también a familiares a diestro y siniestro, como pasa en este concello. También lo saben ustedes. Por cierto, acabamos de conocer ahora que la jueza procesa al hermano de Pedro Sánchez por prevaricación y tráfico de influencias. A él y a 9 personas más. Sanchismo 100%.
Porque ustedes exportaron su modelo al gobierno central. De hecho, ustedes han llegado a expulsar de su partido a un exalcalde socialista de Vigo, al señor Carlos Príncipe, por denunciar justamente lo que él ya decía que estaba pasando en este concello. Hoy ya se olvidaron de ello. Pero mire usted, Laseiro, Luis Espada Recarey, Editorial Galaxia, Armada Española, Faro de Vigo, Policía Local de Vigo, Cuerpo de Bomberos de Vigo, Policía Nacional, Susana Rodríguez Gacio, Ceferino de Blas, Arbi. Cada uno de ellos también recibieron la medalla de oro de Vigo, una medalla que han manchado ustedes concediéndosela en solitario y únicamente por motivos de afinidad política a la señora Isabel Pardo de Vera. Hoy pierden esta magnífica ocasión para poder arreglar esto, porque como siempre, ustedes piensan antes en su partido que en Vigo y es superior también su lealtad a Pedro Sánchez que a los vigueses. Nada más, muchas gracias. Señor Fon, vamos a someter a votación esta moción. Non vou a entrar nas cuestións falsas, mentiras, calumnias que o Partido Popular usa habitualmente porque non estou disposta a perder no tempo en algo que nós temos unha palabra maravillosa. A min non me gusta usala en castellano, que é asco, pero en galego nóxeo, non? Este tipo de discursos que eu teño o privilexio de ser senadora, de ter moito apoio da cidadanía viguesa e da cidadanía da provincia de Pontevedra, e sufro cada martes, cada mércores de pleno, este tipo de debates que ensucian a política, que fan que a xente miren con descrédito cara a quen se adica a unha das actividades humanas máis relevantes, que é a defensa dos dereitos da xente, ser representantes da cidadanía. Non podería ser outro que o señor Abeijón o que fixera a defensa desta moción. Estou segura que ningunha outra das 4 persoas que forman parte dos 5 concelleiros do Partido Popular quixeran facela, porque realmente hai que ter moito estómago, non? Para facer este tipo de intervencións que ademais baséanse en culpabilizar a xente que todavía nin siquiera forma parte dun procedemento, como xente a que no meu que xamais tivo que pasar por un xulgado. Pero iso non importa. O que importa é facer da política un vertedoiro. E niso o Partido Popular, tristemente, téñense convertido en especialistas. Son profesionais de embarrar, de enfangar, de facer que a política perdera o interés de ser a capacidade de debatir, de ter posicións diferentes, de defender alternativas. Non, todo é nóxeo. E eu digo de verdad, é tan triste, eu que fun senadora, deputada noutras ocasións, xamais vira este nivel de nóxeo. E non o leva Vox, non o leva Vox ao Congreso dos Deputados e ao Senado e hoxe aquí a este pleno municipal. O leva o Partido Popular. Son os responsables de o que está a acontecer, seguindo esa liña trampista de embarrar todo, de mentir, de descalificar, de facer da política un lugar insufrible, onde o adversario político é un enemigo ao que hai que intentar destruir. E de verdade me sentía obrigada a facer esta intervención porque hoxe o BNG, e o teño que recoñecer co que non estamos de acordo, moitas veces, pois, no seu discurso falaba de isto, non? Desta forma miserable de facer política, porque non se pode calificar de outra forma. E o Grupo Socialista tampouco vai a estar aí. E o deixamos ao Partido Popular, que se está a convertir en todo menos nun partido respetable. E agora sí, someto a moción a votación. Votos a favor? Abstencións? Queda rexeitada por 17 votos. En contra, 3 abstencións e 5 a favor.
Rematada a parte de control, pasamos ao apartado de resolucións. No punto 13º, dación de conta da contratación mediante trámite de emerxencia das obras de execución subsidiaria de derruba de edificación en situación de rúa inminente na estrada Ponte Segade número 48. Algúnha observación? Queda dada conta. No punto 14º, dar conta de resolucións da alcaldía ditadas entre o 24 de marzo do 25 e o 21 de abril do 25, incluídas no expediente 1829/1102. Algúnha observación? Queda dada conta. No punto 15º, dar conta de resolucións asinadas por concelleiros, concelleiras, delegados, delegadas, dictadas entre o 24 de marzo e o 21 de abril do 25, incluídas no mesmo no expediente, 1830-1102. Algúnha observación? Queda dada conta. Pasamos ao punto 16º, formulación de rogos. Ten a palabra, señor concelleiro. Si o Bloque Nacionalista Galego trasladamos o seguinte rogo, que o Goberno Municipal proceda a cubrir con carácter urxente todas as prazas vacantes de conserxería e oficiais de instalacións que tensen cubrir na área de deportes para garantir a debida prestación de servizo das instalacións deportivas municipais, evitando os feches intermitentes que se veñen padecendo no Pabillón do Carmen ou en Samil, por exemplo. Algún rogo máis? Grazas. O Grupo Municipal do Partido Popular temos o seguinte rogo. Que o alcalde convoque o debate do estado da cidade ao abeiro do artigo 69 do Regulamento Orgánico do Pleno, polo que esta sesión extraordinaria deberá levarse a cabo no primeiro semestre do ano, de xeito que este Goberno Municipal renda contas da súa xestión. Grazas. Pasamos agora ao punto 17º, formulación de preguntas. Ten a palabra. Desde o Grupo Municipal do Benega preguntamos: vai rectificar o Goberno Municipal a programación de grandes concertos de verán co obxectivo de incluir unha maior variedade de estilos e garantir unha presenza digna da música galega e en galego, incluindo tamén grupos locais? E contestaremos por escrito. Algúnha pregunta máis? Que fixo ou ten pensado facer este Goberno Municipal diante das denuncias do Comité de Persoal do Concello que advirten de presións aos traballadores públicos por parte da Dirección de Vigo Nature, xerando un ambiente de traballo insoportable? Grazas. Lle contestaremos por escrito. E non habendo máis asuntos na orde do día, levanta esa sesión.